Bos días, señoras e señores concelleiros. Iniciamos o pleno do Concello, número 6, orden do día en poder das señoras concelleiras e concelleiros. Constatamos quórum, secretario, abrimos sesión pública e iniciamos o pleno. Iniciamos, punto primeiro, actas anteriores, 30 de marzo deste presente ano, observacións. Queda aprobada. Punto segundo e terceiro os debatiremos simultaneamente, 5 minutos holgados de tempo para cada señora concelleira e concelleiro. Iniciamos punto segundo e terceiro, por tanto, no seu debate. Ten a palabra o concelleiro de Facenda. Bo día a todas e a todos. Neste caso, para dar conta da execución do primeiro trimestre, por tanto, dos 90 primeiros días naturais do ano e tamén do período medio de pago a proveedores nese mesmo período do ano 2026. Como decía, son 90 días naturais que son equivalentes a 64 días hábiles en sentido estrictos. Neste período, nesos 64 días hábiles, levábamos recoñecidas unhas obrigas de 54,5 millóns de euros pagadas directamente xa ás empresas e aos destinatarios dos fondos municipais, dos contratos que se asinan pola administración municipais. Pero o que é máis importante é que na primeira fase de execución do orzamento, na fase de autorización de gasto, na primeira, por lo tanto, das fases obrigatorias necesarias para realizar gasto, levábamos autorizados gastos por máis de 201 millóns de euros, o que equivale a metade do orzamento en execución nesa data, en 30 de marzo de 2026. Por tanto, o 50% do orzamento en execución no primeiro trimestre do ano 2026. E, por tanto, contando cunha execución de acordo coa programación necesaria para executar todas aquelas obras, todas aquelas inversións, todos aqueles contratos e tamén todas aquelas subvencións que se teñen que desenvolver con cargo ao orzamento de 2026. Por lo que se refire aos contratos, se autorizaron gastos por importe superior a 132 millóns de euros, por tanto, con contratación en marcha por un importe significativo do orzamento. E tamén hai que destacar que xa nese primeiro trimestre do ano xa se libraron case que 9 millóns de euros de subvencións, de axudas, de achegas ás empresas, de achegas tamén ás persoas que precisan axuda con cargo ao orzamento municipal. Hai que destacar máis de 1.000 axudas de emerxencia, máis de 1.000 axudas ás persoas que precisan da axuda municipal, da axuda con cargo a fondos deste Concello para as súas necesidades básicas. Por tanto, máis de 1.000 familias atendidas nese primeiro trimestre do ano. E hai que engadir, como dicía, os máis de 44 millóns de euros en execución, en novas inversións na cidade e na continuación das inversións que se estaban a realizar por parte deste goberno. Por tanto, atendendo a todas as necesidades da cidade, atendendo as persoas que o precisan, atendendo os contratos de bens e de servicios correntes para o desenvolvemento da función municipal e desenvolvendo esa función extraordinaria de inversión e de mellora constante na cidade. Hai que decir que os servicios públicos básicos, policía, bombeiros, por exemplo, xa teñen executados 95 millóns de euros, as actuacións de protección social, o capítulo 2, a área de gasto 2, máis de 21 millóns, a área de gasto 3, 39 millóns, e, por tanto, en execución constante do orzamento municipal. Isto equivale, no que se refire aos pagos realizados neste primeiro trimestre, a 1.252 pagos realizados no orzamento consolidado do Concello de Vigo. E se sumamos o capítulo 2 e o capítulo 6 de pago xa realizado, máis de 34 millóns de euros con cargo ao orzamento municipal nun período de tempo breve, como é habitual nesta administración municipal, cunha media no trimestre de 7,6 días de pago a proveedores. Por tanto, nunha semana, na volta dunha semana, se paga a aqueles proveedores, aqueles contratos, aqueles servicios que cumpren o pactado nos pregos concesionais, nos pregos dos contratos e, por tanto, nun tempo de 7 días se verifica a realización desa actividade, dese servicio, dese contrato, desa execución de obra e se paga aos proveedores. Isto hai que destacalo porque, unha vez máis, nos coloca non só a cabeza de Galicia, senón tamén a cabeza de España. Hai que decir que cidades como Ourense pagan en 54 días,
54 días en Ourense, 7 en Vigo, Santiago paga en 76 días, Vigo en 7, Coruña en 22 ou Pontevedra, por exemplo, en 34. E se nos vamos ao contexto do Estado, Madrid en 12,9, prácticamente 13 días, Barcelona 15,8, Valencia 26,8, Sevilla 25,5 ou Zaragoza en 20 días. Vigo 7 días, por tanto, un tempo extraordinariamente áxil para evitar esas tensións de tesourería a aquelas empresas que cumpren cos contratos, que cumpren coordenado polos contratos en vigor con cargo a este Concello. Por tanto, en execución o orzamento de 2026, en execución, dicía, autorizados a 30 de marzo, a esa data, esos 90 primeiros días do ano, máis de 200 millóns de euros en execución para continuar coa satisfacción das necesidades da cidade, coa esa mellora constante da cidade e coa atención ás persoas que así o precisan. Gracias. Moitas gracias, señor concelleiro. Turno Bloque Nacionalista Galego. O concelleiro Aneiros volvía a presumir agora de que pagan rápido, certamente, mas obviaba que pagan moi rápido porque pagan pouco. Miren, este debate plenario que se envolve alrededor da execución ou inexecución dos orzamentos poderíamos titulalo como un deses libros que non vai haber na Biblioteca Municipal de Teis, ¿no? Como a historia interminável de Michael Ende. O conto é o de sempre, é sempre o mesmo. Primeiro, vostedes anuncian o orzamento máis alto da historia da cidade con millóns e millóns, non de LEDs, que diría o alcalde, sino de recursos públicos. Segundo, ao pouco de encetar o exercicio, incrementan ese orzamento inicial, ese orzamento récord, con modificacións orzamentarias para incorporar remanentes co obxectivo, din, de actuacións urxentes e non postergáveis que logo vemos ao final de cada exercicio que vostedes nunca executan. E en terceiro lugar, acaban marcando unha nova marca olímpica, un novo récord olímpico do seu deporte favorito, que é a inexecución orzamentaria. 137 millóns de euros en executar do pasado exercicio. Mais para tentar encubrir esta inexecución, o concelleiro de Facenda, o profesor Aneiros, sempre aplica o mesmo guión: torturar e torcer as cifras para que digan o contrario do que din e sosteñan o seu particular relato. Por iso confunde deliberadamente en execución con executado. Por iso nos quere facer pasar por executado o que é apenas gasto comprometido, cando o profesor Aneiros sabe que o dato, que a magnitude que cifra o grado de execución dun orzamento é o de obrigas recoñecidas. E temos que seguir insistindo nunha cuestión que chave e que en termos de higiene democrática é imprescindível, e é que dato mata relato, non? Por iso, o que queremos facer o BNG neste debate é ver que di en realidade o informe de inexecución orzamentaria do primeiro trimestre. E que di o informe elaborado polos servizos municipais e conformado coa sinatura do señor Aneiros? Pois que nos 3 primeiros meses deste 2026 só executaron o 12% do orzamento. 54 millóns de euros dun total de 454 millóns. Unha realidade que é especialmente grave en dous capítulos que dependen directamente da xestión do seu goberno. O primeiro deles é o capítulo de persoal, o capítulo 1, nun concello que ten máis de 300 prazas de persoal municipal vacante, ao tempo que impoñen o colapso dos servizos municipais, como se pode ver nas ringleiras eternas na oficina do Padrón, ou tamén no colapso con demoras inaceptáveis nos servizos sociais municipais. Vostedes só executaron no primeiro trimestre do ano, no 25% do exercicio fiscal, o 17,5% dese capítulo 1 de persoal. Vostedes non só non executan en tempo e forma as ofertas públicas de emprego, sino que manteñen no limbo máis de 300 prazas vacantes que poderían e deberían servir para reforzar os servizos públicos, pero o seu camiño é outro, de seguir converténdose nos verdadeiros campións das privatizacións dos servizos públicos deste concello. Mais hai un capítulo que é clamoroso, que é o do capítulo 6, o de investimentos. De 131 millóns de euros, o seu goberno municipal só executou no primeiro trimestre un ridículo 4,8 millóns, o 3,72%. Dado que os investimentos son o seu proxecto estrela, son a súa principal política,
o que demostra de que vai a súa política, estamos diante da evidencia do alcance descomunal do seu desgoberno, da radiografía da colosal estafa política dun goberno que anuncia moito, que promete aínda máis, pero que non fai. Non é unha cuestión burocrática ou técnica, é un gravísimo problema político e, se me permiten, tamén un gravísimo problema democrático. Un goberno como o seu asentado nunha vasta maioría absoluta da que vostedes fachendean sempre que poden, que se demostra absolutamente inútil para as viguesas e para os vigueses, para as veciñas e os veciños desta cidade que ven como a súa falla de xestión non lle devolve a súa chega nos impostos, que cada vez son máis altos, en forma de servizos, de mellores servizos ou de dotacións para atender as necesidades reais da cidade no conxunto do termo municipal e que padece ese abandono que viven diariamente o conxunto dos nosos barrios e parroquias. As viguesas e os vigueses cumpren coa súa parte, abonan os seus impostos, hai unha recadación récord nas arcas municipais e o que acaban vostedes é por non executar eses recursos, por non devolverllos á cidade. Ese é o retrato real do informe de execución o dun goberno que está instalado no autobombo, na propaganda, pero non hai nin primeiras pedras, nin infografías, nin anuncios que poidan ocultar que vostedes non son capaces nin de executar o seu orzamento municipal. Turno Grupo Popular. Grazas, presidente. Bo día a todas e a todos. Moi optimista, como sempre, o señor Aneiros. E moi optimista co que é evidente que vostedes teñen que pagar en prazos. Si pagan, claro que pagan moi rápido, pero tampouco pagan todo o que teñen que pagar. Señor Aneiros, 54 millóns en executados, pero non 54 millóns pagados. De feito, teñen 11,5 millóns de euros pendentes. Pagaron 34, pero, como digo, teñen todavía 11,5 millóns pendentes de pago. E deles 3 son do propio Concello. É unha mágoa que incluso está xa fora de prazo. Teñen vostedes 150 facturas pendentes de pago entre o Concello e a Xerencia de Urbanismo. E claro, vostedes teñen isto pendente que fan tapalo pagando, pagando rápido. E ademais, mire, o de sempre, vostedes fan caso omiso o que lle di o propio informe. Non é un problema de liquidez. E o digo entrecomillado porque, reitero, o di o propio informe. Non é un problema de liquidez. É un problema de atraso na conformidade na tramitación das facturas polos servicios xestores. O de sempre. É que isto é reiterativo, non sei xa como dicilo, un problema de xestión é un tema de decisión política. Vostedes, como digo, señor Aneiros, se non fose tan optimista e fose un pouco máis humilde, vería o informe, intentaría arranxar as cousas, porque, claro, ter 11 millóns pendentes de pago, eu non estaría orgullosa diso. Para mí non é un motivo de orgullo, é un motivo de preocupación. Mire, en canto ao informe de execución, eu mirei para arriba, para baixo, as 99 páxinas que esta vez compartiron con nós. É un tema totalmente de cero transparencia. Ata agora dábanos desglosado todas as partidas, como estaban en termos de execución todas as partidas. Agora quédanse nos epígrafes e nos titulares. Un tema de oscurantismo, cero o escaso cumplimento democrático. Nin a oposición, nin os cidadáns saben onde este Concello se está a gastar os cartos. 454 millóns de euros con unha cifra excesivamente baixa de execución. Non sei como imos chegar ao final do ano. Miren, de cada 100 euros que vostedes teñen, só 12 están realmente na rúa. 54 millóns de euros en execución, executados, dos 454 que ten este Concello. Os demais están no papel, están no caixón ou están nun eterno anuncio. Xunta de goberno tras xunta de goberno, aproban, pero aquí non se drenan eses cartos, non nos vemos nas rúas. Como digo, para cobrar andaban vostedes moi finos, moi áxiles.
os impostos aos vigueses, que, como sempre decimos, os siguen subindo, con remanentes de 197 millóns de euros, que tamén aparece no informe, pero non, vostedes seguen subindo os impostos, tamén andan pouco áxiles na execución, partidas relevantes, o 3,7% só nos investimentos reais. Mire, aprobaron un remanente, aprobaron investimentos contra remanente de crédito. Moi ben, están listados no informe de execución, pero non sabemos realmente como está cada partida. Están listados, non hai información de como está todo iso. Incrementan orzamento, non sabemos esos cartos onde están, elevan realmente no capítulo 6 un 3,7% despois de 3 meses de execución. Non sei, como digo eu, como imos chegar ao final do ano. 4 euros de cada 100 gastan en obras. Esa é a cifra real, 4 de cada 100, o 3,7%, 4 non chega ni a 5 millóns dos 131 que teñen nesta partida, neste capítulo 6, neste ano. Así de seguido, a fotos e miramos outras partidas, pois é a mesma. Servicios públicos básicos, 26 de 235. Protección e promoción social, vostedes que son tan progresistas, 36 millóns que teñen, elevan 6 millóns nesta partida. Educación, cultura, deporte, 84 millóns, elevan 9 millóns. Isto están orgullosos de como van vostedes a este ritmo de execución no orzamento 3 meses do ano. Eu, xa os digo, eu non estaría de verdade nada orgulloso do que se está a facer. Mire, como digo, 197 millóns que tamén aparecen, claro, no remanente, e seguirán aí e seguirán incrementando, porque a este ritmo, e dirán vostedes que claro, que é remanente para min o de sempre, en non execución, porque con estes grados de execución que vostedes levan nas partidas tan importantes do Concello, pois claro, seguirá incrementando. Tamén un orgullo, incrementar o que non executo, seguir incrementando, seguir facendo caixa a costa dos vigueses. Mentras os vigueses, en vez de ter o diñeiro nos seus petos, o teñen aquí guardado na caixa do Concello. Eu, como digo, é o conto de sempre. Unha baixa execución, iremos vendo como imos a chegar ao final do ano. Non sei para que vostedes seguen incrementando o orzamento. Xa o dixo o señor Aneiros ao inicio deste ano, que seguirán incrementando, pero para que? Para que? Se non son vostedes capaces de executar 454 millóns de euros, porque o ano pasado non chegaron ni ao 66%. Para que queren máis cartos? E despois virán a protestar que de outras administración tamén lle queren máis cartos, pero para que se non saben executar? Isto é a realidade. Este é o titular, non hai outro titular, non intenten escondelo con outras cousas. Eu, de verdade, gustaríame que este Concello executase os cartos que ten, pero a realidade é moi triste, é outra. Iremos vendo como vai avanzando isto ao longo do ano. Moitas grazas. Seu turno final, señor concelleiro de Facenda. Ben, pois a verdade é que é un orgullo poder replicar estes dous estadistas dos grupos da oposición que optan ao Premio Nobel das tertulias nos bares e nas mesas camillas, porque, miren, cando lles interesa suman. Miren, me falan do crédito extraordinario que vai a estar todavía aprobado definitivamente o 6 de maio, e o suman a esta execución. Me están falando deso. A vostedes lles dan os datos e vostedes remexen os datos como lles parece e sacan as conclusións erradas sempre que sempre fan esbozar sorrisos neste pleno. Miren, señora concelleira, a vostede non lle interrompiron ningunha sola vez. Ningunha sola vez. Guarde silencio. Guarde silencio. Día representante do Partido Popular que non saben onde gastan os cartos o goberno municipal. Eso é que non sae a rúa. Non sae a rúa para ver que hai máis de 1000 rúas humanizadas con cargo a este orzamento, con cargo a este goberno municipal, con cargo aos orzamentos do Concello de Vigo, ou non atende o que presta esas axudas que presta este Concello, sí, que presta axuda a esas persoas que os necesitan. O dixen na miña intervención inicial. Máis de 1000 familias atendidas neste primeiro trimestre do ano. A eso adicamos os cartos do Concello de Vigo. Por certo, cartos que non adica a Consellería de Benestar Social da Xunta de Galicia, porque eu, mire, lle podo dicir unha cousa. Nós executamos máis que a Xunta de Galicia e que a Deputación de Pontevedra.
Esa é a referencia, eso é o que lle molesta ao Partido Popular, que a execución dos orzamentos municipais do Concello de Vigo é sempre moi superior ao que fan outras administracións públicas que tamén poden executar orzamentos públicos nesta cidade e que non o executan. Pero o que é máis sorprendente é que o estadista do Bloque Nacionalista Galego parece optar por unha barra libre da Caixa e por unha ausencia de reglas na contratación pública. Parece que aquí calquera pode entrar na Caixa Municipal, coller os cartos e dedicalos aos pagamentos. Claro, non. O que esquece o estadista do Bloque Nacionalista Galego é que os orzamentos teñen unhas fases de execución e os contratos teñen uns trámites, uns procedementos legales que cumprir. Por tanto, neste primeiro trimestre do ano, o dicía ao principio, que son 64 días hábiles, hai que autorizar primeiro os gastos, porque despois de autorizar os gastos veñen os contratos, a formalización dos contratos. E despois da formalización dos contratos, aínda que non lle guste, virá a execución deso pactado nos contratos. E, por tanto, ao final do ano veremos a execución que temos. Por tanto, mirar solamente no primeiro trimestre as obrigas recoñecidas é unha cegueira intencionada e malintencionada. Pero miren, a diferencia é que mentres donde goberna o Bloque pagan en 76 días, como en Santiago, ou en 36 como en Pontevedra, en Vigo pagamos en 7 días. Os que cumpren os contratos. En Pontevedra optan a executar como máximo o 60% do orzamento. Xa o di o meu homólogo en Pontevedra. Agardamos executar un 60% do orzamento. Aquí executamos todo, planificamos e cumprimos coas regras fiscais. Por eso somos a cidade máis solvente e máis saneada financieramente, non só de Galicia, senón tamén do contexto do Estado. E non soamente eso, senón a cidade que máis atende, máis e mellor atende as persoas que o precisan. Eso é o que lles doe tanto o Partido Popular como o Bloque Nacionalista Galego. Gracias. Moitas gracias, señor concelleiro. Antes de pasar á parte de mocións, guardaremos un minuto de silencio en memoria das violencias de xénero. Moitas gracias, señoras e señores concelleiros. Procedemos co apartado de mocións, punto cuarto, moción do Grupo Municipal do BNG en defensa das traballadoras e traballadores galegos en contra da criminalización das baixas laborales por parte do Goberno da Xunta de Galicia. Ten a palabra portavoz do Bloque Nacionalista Galego. Ben, bo día. Desde o BNG traemos hoxe este pleno unha moción que non é unha máis. É unha moción necesaria, urxente e, sobre todo, un acto de dignidade, unha moción en defensa das traballadoras e dos traballadores galegos fronte a unha ofensiva política sen precedentes por parte da Xunta do Partido Popular. Porque o que anunciou o señor Rueda no último debate sobre o Estado da Nación non é unha medida técnica nin unha reforma menor, é unha declaración ideolóxica en toda regra. En lugar de afrontar as causas reais da sinistralidade, da precariedade ou do deterioro da saúde laboral, o Partido Popular escolle o camiño máis fácil, sinalar as víctimas. En vez de actuar sobre as condicións de traballo, sobre a falta de prevención, sobre o abuso empresarial, prefire endurecer o control das baixas por incapacidade temporal. É dicir, decide perseguir os traballadores e as traballadoras enfermas. E faino, ademais, apoiándose nunha falsidade interesada, porque non, unha baixa médica non é absentismo. Non o di o BNG,
dino organismos internacionais como a Organización Internacional do Traballo ou a Organización Mundial da Saúde que diferenzan claramente entre quen non acode a traballar de quen non pode facelo por motivos de saúde. Igual que non é absentismo coller vacacións ou exercer o dereito á folga. Estamos a falar de ausencias legalmente xustificadas e, no caso das baixas, do exercicio dun dereito fundamental como é o dereito á saúde. Pero hai máis, a propia Organización Mundial da Saúde leva anos a advertirnos do verdadeiro problema, o presentismo, é dicir, esa realidade cada vez máis estendida de traballadoras e traballadores que pola presión das empresas acoden ao seu posto estando enfermas. Iso sí ten consecuencias graves para a saúde individual e tamén para a saúde colectiva. A proposta da Xunta parte dunha premisa profundamente ofensiva, a de que quen está de baixa é sospeitoso. Sospeitoso de mentir, sospeitosa de defraudar. E ao mesmo tempo coloca baixo sospeita tamén o persoal médico como se fose un cómplice dese suposto fraude. E iso, ademais de insultante, é falso. Os datos son clarísimos. Galiza ten un dos índices máis baixos de baixas laborais de todo o Estado. 27 por cada 1000 persoas afiliadas, fronte a unha media estatal de 40. Onde está o abuso, señoras e señores do Partido Popular? A realidade é ben distinta. A realidade é que Galiza lidera a sinistralidade laboral. O pasado ano, 43 persoas perderon a vida no noso país no seu posto de traballo. 43. E se baixamos a nosa cidade, a Vigo, os datos son directamente insoportáveis. Desde 2009 rexistráronse máis de 59.000 accidentes laborais, 630 deles graves e 79 mortais. 79 vidas perdidas no seu posto de traballo en Vigo. E isto non é casualidade, isto ten responsáveis políticos, ten a ver coa falla de control e de inspección, co incumprimento generalizado da prevención de riscos e coa pasividade da Xunta como autoridade laboral. A situación das baixas médicas ten a ver tamén co deterioro da sanidade pública, cunha atención primaria desmantelada, con centros de saúde sen persoal suficiente, con listas de espera que atrasan diagnósticos e tratamentos alargando os tempos de recuperación. E ten a ver igualmente cunha estrategia deliberada de privatización, porque o que pretende o PP é utilizar o colapso que eles mesmos provocan como excusa para derivar aínda máis competencias e recursos ás mutuas privadas, debilitando de novo o sistema público. Por iso, dicímolo alto e claro, criminalizar a quen está enfermo é inaceptável. O que compre é xusto o contrario, reforzar a sanidade pública, dotar de máis medios a atención primaria, mellorar a prevención de riscos laborais e garantir condicións de traballo dignas. E resulta, ademais, indecente que se pretenda vincular productividade con baixas médicas. Que se está insinuando? Que a xente enferma porque quere, que debería ir traballar aínda estando enferma. Ese é o modelo que defende o Partido Popular. Un modelo no que a saúde das persoas queda sempre subordinada aos intereses empresariais. Por iso, desde o BNG, dicimos que non podemos permitilo e non imos calar. Non imos aceptar que se converta en problema o que é un dereito. Por iso, con esta moción, propoñemos 3 acordos moi claros. En primeiro lugar, que este pleno do Concello de Vigo rexeite de maneira rotunda a proposta da Xunta de endurecer o acceso ás baixas e de criminalizar de maneira injustificável a clase traballadora galega. Segundo, que se exixan desculpas públicas ás traballadoras e traballadoras polas acusacións intoleráveis vertidas dende a presidencia da Xunta. E terceiro, que se inste o Goberno galego a un profundo cambio de rumbo, a reforzar de inmediato o persoal da sanidade pública, especialmente na primaria, a abandonar calquera intento de privatización da saúde laboral a través das mutuas e intensificar as políticas de prevención e control da sinistralidade laboral. Non estamos diante dunha cuestión menor, estamos a falar de dereitos, de saúde e de dignidade. Estamos a falar de como se trata as persoas que cada día levantan este país co seu traballo. Grupo Popular, seu turno. Gracias, buenos días. Bueno, pues hoy debatimos una moción del BNG sobre un plan de la Xunta de Galicia que no conocen, ni siquiera conocen. Un plan anunciado hace apenas unas semanas y que el BNG ya sabe que va a ser malo. ¿Cómo no? ¿Qué listos son ustedes? No. Y lo sabe, repito, sin conocerlo, sin estudiarlo, sin analizarlo, sin verlo en detalle. Y le digo una cosa, este plan, señor Iglesias, es bueno para Galicia. Es un plan necesario, es un plan para actuar, porque el absentismo laboral es un problema y negarlo es desconocer de lo que estamos hablando. Negarlo es perjudicar a la inmensa mayoría de los trabajadores. Y los problemas están para afrontarlos, no para mirar hacia otro lado.
porque lo fácil en este caso sería no hacer nada. Lo fácil sería quedarse quietos, dejar que todo siga igual y esconder la cabeza, como hace la avestruz. Pero el PP no está para lo fácil, está para actuar, para trabajar y para hacerlo sin miedo, con valentía y con responsabilidad. Y con algo tan importante como es el sentido común, algo de lo que el BNG parece que carece por completo. Porque lo suyo es el sectarismo, la confrontación política y el no por el no, lo de siempre. Y este plan, desde luego, no hace a nadie criminal. No acusa a nadie, no ataca a nadie. Lo que hace es buscar la mejora de procesos, mejorar la gestión, porque hay margen de mejora. Sí que lo hay, siempre. Y eso lo sabe todo el mundo. Los que más, los que trabajan. Este plan va a ser integral, un plan completo y que abarca todas las aristas, porque las hay muchas. Y también en la Xunta, cómo no, y en funcionamiento de la atención primaria, donde hay que mejorar. Por supuesto que sí, aquí no vamos a negarlo eso. Y se va a mejorar con centros especializados en dolencias musculoesqueléticas y también para salud mental leve, que son las más frecuentes en las bajas laborales, para ayudar a los médicos, no para señalarlos, como dicen ustedes, para hacer más fuerte el sistema, no más débil. Y también, como no, con la colaboración de las mutuas. Claro que sí. ¿Y por qué no? Para agilizar procesos, para reducir tiempos innecesarios y hacerlo siempre con garantías, siempre con rigor y también siempre con respeto a los derechos de los trabajadores. Faltaría más, hasta ahí podíamos llegar. Pero claro, el BNG prefiere criticar. Es lo suyo, lo que más le gusta siempre, lo que hace siempre, el rebumbio, el ruido, y lo hace sin conocer, sin esperar, sin leer. Esto es criticar por criticar, atacar por atacar. Y esto no es, señores del BNG, política útil. Esto es sectarismo, es puro sectarismo. Y no ayuda a nadie, no ayuda a los trabajadores, no ayuda a los médicos, no ayuda a Galicia. Porque este plan, les aseguro que es bueno para Galicia y bueno para mejorar su competitividad. Y mientras tanto, en cambio, el BNG vota a todo no en Galicia, como siempre, aunque sea bueno, aunque mejore la sanidad. Y eso sí, ustedes son aquí muy duros, aquí en Galicia, pero muy blandos, en cambio, en Madrid. Allí cambia o conto, porque apoyan sin rechistar a Pedro Sánchez. Lo hacen siempre, haga lo que haga, escándalo tras escándalo, desprecio tras desprecio a Galicia, sin una sola crítica, ni una, ni la primera, ni siquiera cuando los médicos se movilizan contra él, ni cuando hay huelgas, como hoy mismo la del Estatuto Marco. Ahí no están, ni el BNG, ni la CIGA, ni tampoco, por cierto, el PSOE. ¡Qué casualidad! Tan bravos en Galicia y, como siempre, tan mansos en Madrid. Siempre hacen ustedes igual. Y hay también algo más. Cuando esto mismo se hace en otros sitios, ahí no dicen ustedes nada. Ahí todo va bien. Por ejemplo, en Cataluña, donde se firmó el año pasado, hace tan solo unos meses, un plan contra el absentismo laboral. Aquí está, señor Iglesias, aquí está. Y se hizo a través de un convenio con el INS, es decir, con el apoyo del Gobierno central, con el apoyo de Pedro Sánchez, de Yolanda Díaz y también del BNG, que le apoya en el Congreso a este Gobierno. Un plan que también habla de control de bajas, de colaboración con las mutuas, de objetivos de duración óptima de las bajas, con incentivos, por cierto, a los médicos que no se desvían en sus bajas del tiempo óptimo. Un plan que habla también de reducción del gasto por IT y que propone campañas de concienciación a los trabajadores sobre bajas laborales. Imagínense ustedes qué pasaría aquí en Galicia si esto se propone aquí en el PP. ¿Qué pasaría? La que liarían. Y en cambio allí nadie dijo nada, ni siquiera Yolanda Díaz, que ya amenazó con recurrir el plan gallego. Ahí no es un ataque, ahí no es precarizar. ¿Por qué allí sí y aquí en cambio no? ¿Por qué en Galicia es malo y en Cataluña es bueno? La respuesta es clara, porque esto es política. Solo política. Y lo que menos importa a ustedes es que Galicia avance, que sea más competitiva, que traiga inversiones, que vengan empresas. Y también, fíjese usted, hasta el Gobierno central, apoyado otra vez por el BNG, crea un observatorio de las ITs y reconoce que hay deficiencias en la gestión de las bajas. Y los medios de comunicación avanzan medidas del Gobierno central para monitorizar a trabajadores con 2 bajas en menos de 12 meses. Y la AIREF, la OCDE y sindicatos como comisiones obreras, en sus informes señalan que los índices de absentismo son un desafío y que hay mucho margen de mejora. Por eso pedimos responsabilidad, por eso pedimos rigor y por eso no vamos a apoyar esta moción, porque el plan es necesario, el plan es útil y porque Galicia no puede esperar. Nada más. Gracias. Turno Grupo Socialista, señor López Font. Gracias, alcalde. Buenos días a todas y a todos. Bueno, estamos ante un tema político como tantos otros. Un tema que Alfonso Rueda quiso convertir en central en el reciente debate de Estado de la Autonomía, más que nada por fruto de su falta de gestión política. Pero, desde luego, es un tema de otro ámbito diferente a este pleno. Pero este es el BNG de Vigo. El mes pasado era la guerra, todo para oponerse al desfile de las Fuerzas Armadas en la ciudad de Vigo. Y en este mes, pues es el tema de las bajas
laborales. Lo cierto es que la preocupación del BNG por Vigo es cero. Tantos temas como hay para apoyar a la ciudad, el BNG cero, y más bien en contra. Porque esta moción también demuestra lo bien que lo vamos haciendo como gobierno de la ciudad, dado que se traen temas que no tienen que ver con la gestión del gobierno. Esta es una moción de partido, no de ciudad, para obedecer a sus jefes de Santiago mes a mes. Bueno, realmente es una moción del portavoz del BNG de Vigo, preocupado por sí mismo. Se acerca el mes de julio, fecha tope para la designación de candidatos, y el de Vigo no está designado, y como no pinta bien, pues hay que traer este tipo de mociones. Este es el motivo de la moción y no otro. Dicho esto, el Gobierno de Vigo defiende a todos los trabajadores, como siempre hemos hecho. A los de Citroën, garantizando su futuro por muchos años, y el BNG no lo hizo nunca. A los de Povisa, a los sanitarios, a los trabajadores del sector servicios, fomentando el turismo. Y, por lo tanto, nosotros, como Gobierno, siempre estaremos en contra de medidas que vayan contra los trabajadores que se encuentren en situación de incapacidad. Y también estaremos en contra de acusar falsamente a los profesionales de la sanidad. Pero, como decía, este es otro ámbito. Y, de hecho, la prueba que es otro ámbito es que la propia vicepresidenta y ministra de Trabajo alertó de que en caso de que las medidas que quiera adoptar la Xunta de Galicia no sean legales y no sean de su competencia, pues recurrirá al Tribunal Constitucional. Pero nosotros creemos en el papel de los sindicatos, en el marco de la negociación, que seguro que estarán alertas ante situaciones que consideren improcedentes. De hecho, los sindicatos ya se han pronunciado sobre el tema y exigen algo tan fundamental como que esta cuestión se trate en la mesa de diálogo social de la propia Xunta de Galicia. Miren, como partido político estaremos siempre a favor de los derechos de los trabajadores, como siempre hemos demostrado. Pero, insisto, esta moción demuestra lo muy poco que le preocupa al BNG los intereses de esta ciudad. Porque se trata de hacer un seguidismo de su formación política. Y bueno sería que el BNG aquí, aprovechando sus mociones, apoyase el fenómeno turístico de esta ciudad, reconociese lo mucho que se está haciendo en industria, apoyase las medidas que este Gobierno está tomando en materia de vivienda para Vigo, reconociese la política social de este Gobierno, apoyase el Mundial, apoyase tantas y tantas cuestiones que realmente son las que afectan a los ciudadanos. Por lo tanto, insistimos que como partido político no consentiremos ningún retroceso de los derechos de los trabajadores. Porque, miren, la sanidad ligada a los derechos que comporta estar enfermo es un logro de gobiernos socialistas. Estos días, recientemente, celebrábamos el 40 aniversario de la Ley General de Sanidad de un gobierno socialista que universalizó la misma. Por lo tanto, esos son los derechos que nosotros defendemos, hemos defendido y seguiremos defendiendo, porque además inclusive esta moción, utilizando su lenguaje de criminalización, se olvida, aunque lo ha intentado resolver ahora el portavoz del BNG, se olvida de los profesionales de la sanidad a los que nosotros también defendemos siempre y que también en esta materia pueden ser puestos en cuestión y acusados de falsedad. Por lo tanto, no seguimos consignas del BNG. Este pleno no puede ser una prolongación del Parlamento de Galicia, ni tampoco una sucursal. Muchas gracias, señor concelleiro. Turno final, portavoz do BNG. Iba a dicir que sorprende, mais non, que se afirme neste pleno que os dereitos das máis de 147.000 traballadoras e traballadores, segundo os datos da afiliación á Seguridade Social que hai en Vigo, non son unha cuestión de cidade
nin son un asunto que deba preocupar a este pleno. Dío o Grupo Municipal do Partido Socialista Obrero Español. As súas siglas non poden seguir reducíndose a permanente autocaricatura. E mire, señor Fon, para aclararlle, o dereito á baixa médica non é logro de ningún goberno, é unha conquista histórica do movemento obreiro e da loita sindical. E iso é o que está a defender hoxe o BNG e é iso no que vostedes, con excusas bastante tristes, intentan poñerse de perfil. O Partido Popular demostrou máis unha vez neste pleno que actúa como que son mercenarios da patronal. Mire, o que perxudica a clase traballadora é que a Xunta de Galiza acabe por alentar o medo a coller unha baixa, non? E fano falando de abuso, que foi o señor Rueda quen situou o problema das baixas médicas ligando o absentismo coa productividade, que hai que botarlle valor, e falando de abuso. De abuso por parte de quen? Quen abusa das baixas médicas, non? Vostedes o que queren é seguir forzando a traballar as persoas aínda que estean enfermas, persoas traballadoras que xa padecen diariamente a presión, a coacción e as ameazas das propias empresas, porque, mire, o señor Abeijón, que moi próximo ao mundo do traballo non está, pode que non o saiba, pero grazas ás contrarreformas laborais do Partido Popular, un traballador ou unha traballadora pode ser despedido estando de baixa médica. Pregúntenllo ás traballadoras de Mercadona, esa empresa exemplar da que vostedes se orgullan tanto. Pregúntenlle que sucede se se collen unha baixa médica. Cal é o nivel de acoso que xa están a padecer a día de hoxe as traballadoras e os traballadores por esas axencias de terrorismo patronal que son as mutuas. Pregunten na súa contorna se non se vive con absoluta desesperación ter unha situación de enfermidade ou ter derivado dun accidente laboral e ter que reincorporarse forzosamente malia non estar recuperada ou recuperado polo risco de perder o traballo que para as traballadoras e os traballadores é tanto como perder a fonte de sustento material que permita a supervivencia material das persoas e das súas familias. É dun cinismo aterrador que por parte do Partido Popular se quera presentar como unha mellora en favor da clase traballadora. Aos únicos que lles preocupan que os traballadores teñan ese dereito mal entendido a poder enfermar é os seus patróns. É os únicos os que lle importa, porque para eles as traballadoras e os traballadores somos apenas un custe. E, por tanto, neste debate e nesta moción sobre un asunto que atinxe a esa maioría social que son as clases traballadoras e populares desta cidade, cada quen vai retratar a súa posición política para alén das súas siglas. Rematado o debate, procedemos á votación. Non, contestoulle porque é un debate. E, por tanto, fixe unha contestación política sin ninguna alusión de ningún outro tipo. Non procede, non procede. Non procede. Moción, votamos o punto cuarto, moción do Grupo Municipal do BNG. Votos a favor? Dos. Contra? Abstencións? Queda rexeitada por 2 votos a favor, 5 en contra e 18 abstencións. Pasamos ao punto cuarto, moción do Grupo Municipal Socialista relacionada co IES Domingo Villar de Navia. Ten a palabra a Tenente Alcalde de Urbanismo. Moitas grazas, señor presidente. Moi bo día a todos e todas. En xaneiro do ano 2024 asinouse o convenio de colaboración co obxectivo de establecer o marco de cooperación entre a Consellería de Cultura, Educación, Formación Profesional e Universidades e o Concello de Vigo co fin de construir un novo Instituto de Educación Secundaria en San Paio de Navia, en Vigo, e así mellorar o servicio público educativo da cidade. Este convenio foi o resultado de anos de loita da comunidade educativa e do goberno local para arrincar un compromiso da Xunta de Galicia que permitise ampliar as plazas de educación secundaria e bacharelato mediante a creación dun novo instituto na parroquia de Navia. Anos de loita da comunidade educativa logo de que a Xunta de Galicia adoptara unha decisión sin consenso, polo que cambiou os criterios de zonificación e os alumnos de Navia e Coia veíanse obligados a trasladarse 10 kilómetros para estudiar no Instituto de Valadares.
Situación que, ademais, contrastaba con outros centros educativos privados nos que seguía imperando o criterio de proximidade. Polo tanto, entre o ano 2018, 8 anos de loita da comunidade educativa e dos veciños e veciños de Navia e do goberno local para conquerir que se chegara a ese convenio de colaboración coa Xunta de Galicia e que empezara a camiñar ese novo Instituto Domingo Villar. Foi precisas mocións neste Concello, foron precisas envíos de protocolos do alcalde de Vigo ao conselleiro, por certo, sin resposta na maioría deses casos. Foi preciso enviar borradores de convenio. Todo elo sin resposta por parte da Xunta ata que en xaneiro de 2024 asinouse ese convenio. Ese convenio establecía compromisos por parte do Concello de Vigo e compromisos da Xunta de Galicia. Dentro dos compromisos do Concello de Vigo estaba a poñer a disposición da Xunta de Galicia a parcela denominada EQ3B do polígono 2 de Navia de 12.000 metros cadrados para poder executar ese instituto. Asimismo, asilizar todos os trámites municipais necesarios para a posta a disposición dos terreos e concesión de licencias en canto cumpriran os requisitos técnicos e urbanísticos precisos. Pola súa banda, a Consellería comprometeuse a licitar as obras no ano 2024, executándoas durante 2025 e 2026. Ademais, o propio Conselleiro de Educación fixo o anuncio de que o IES Domingo Villar estaría en funcionamento no curso 2027-2028, xa que as obras comenzarían en 2025. Transcurridos 2 anos dende a sinatura deste convenio, a única administración que cumpriu os seus compromisos é o Concello de Vigo, mentras que a Xunta de Galicia acumula 9 meses de retraso que impedirán dispoñer do IES Domingo Villar no curso 27-28, como estaba comprometido. Este incumprimento de compromisos esténdese tamén ao punto 5 dese convenio, que establece que ambas administracións deben garantir en todos os medios e actos utilizados para promocionar e difundir esta actuación a colaboración entre elas. Este punto está a ser incumprido de forma reiterada pola Xunta de Galicia en cada unha das súas visitas á parcela municipal de Navia, onde se ubicará o instituto. O pasado 7 de abril, o conselleiro de Educación que visitou a parcela anunciando que pondrían a piñera pedra o 24 de abril xa incumplido, ademais aproveitou a ocasión para cargar contra o Concello de Vigo acusando de tramitar de xeito lento a licencia de construción do Instituto, algo que é absolutamente falso. A Xunta de Galicia ten licencia para construir o Instituto de Navia dende xunio do ano 2025, o primeiro momento no que foi posible conceder esa licencia. Incluso, inda que as obras de urbanización dese polígono 2 non estaban nin iniciadas. Polo tanto, co compromiso de que estiveran finalizadas cando o Instituto estuvera rematado, o Concello, confiando e colaborando coa Xunta de Galicia, concedeu a licencia no mes de xunio. Sin embargo, a Xunta de Galicia aproveita as reiteradas visitas a Vigo para actuar de forma antidemocrática, confundindo o papel non institucional do Partido Popular, permitindo a presencia de representantes do Partido Popular que non teñen ningún cargo ni representación institucional no goberno da Xunta de Galicia e ocultando o Concello de Vigo. Por iso, a proposta que traemos é en positivo, garantir que 28-29 sea o curso de inicio do IES Domingo Villar para todos os cursos nese instituto coa partida de profesorado completa, cumprir os compromisos, garantir a gratuidade de transporte para o alumnado de Navia e Colla durante o vindeiro curso. Moitas gracias. Turno de grupos. Turno BNG. O IES Domingo Villar en Navia será realidade cando sexa grazas á enérxica e continuada loita da comunidade educativa de veciñanza do barrio de Navia nunha histórica reivindicación. Pero chegará tarde, moi tarde, pola falla de vontade da Xunta do Partido Popular que durante anos lle tomou o pelo a veciñanza de Navia e o conxunto da nosa cidade, con varios exercicios nos que non había ningunha partida específica nin concreta no orzamento da Xunta para o financiamento desta nova infraestructura educativa e insistindo de maneira cínica no permanente pim-pam-pum partidista, utilizando
máis unha vez o enfrontamento institucional co Concello de Vigo para dilatar e atrasar até o extremo a posta en marcha do novo Instituto de Navia, un novo exemplo desa política do canto peor, mellor, que infelizmente non só practica o Partido Popular. O Bloque Nacionalista Galego levamos anos, moitos anos, urxindo que o novo Instituto de Navia sexa unha realidade, con numerosas iniciativas e mesmo con reiteradas enmendas aos orzamentos da Xunta para dotalos dos recursos necesarios, enmendas as que o Partido Popular e o seu rodete absolutista no Parlamento de Galiza dixo sempre que non. Por iso, diante do incumprimento dos reiterados incumprimentos do Goberno galego e tamén dos atrasos que só son responsabilidade da Xunta de Galiza, o Bloque Nacionalista Galego coincidimos en exixir dende este pleno que sí ou sí no curso 2028-2029 o Instituto de Educación Secundaria Domingo Villar abra as súas portas e estea plenamente en funcionamento. No entanto, dende o BNG formulamos unha emenda parcial a un dos acordos que recolle esta moción no que ten a ver coa modificación dos criterios de zonificación escolar, non porque discrepemos do que di a moción, sino precisamente en advertencia do risco real e de coñecermos, como coñecemos, as mañas da Xunta do Partido Popular cada vez que se abre o melón da zonificación. Non? É certo que o fechan rapidamente cando ven a proximidade dun período electoral, mas cremos que a redacción que propón o BNG aclara bastante ben o contido. Por iso, nós o que lle propoñemos é que este pleno acorde instar a Xunta, infírese a modificar os criterios de zonificación escolar de Vigo de maneira dialogada e consensuada coa comunidade educativa e co dictame previo do Consello Escolar Municipal do Concello de Vigo co obxectivo de garantirmos que o alumnado dos centros educativos de titularidade pública de Navia e Coia cursen os estudos secundarios nos institutos públicos dos seus respectivos barrios. Porque, miren, o certo é que hai alumnado de Navia que cursa os seus estudos superiores en institutos de Coia, pero non é do colexio público dese barrio, sino dun colexio privado concertado por todas e por todos nós coñecido. Por iso entendemos que é imprescindível esta emenda para precisar o alcance de que maneira se debera enfrontar unha cuestión tan importante como a modificación dos criterios de zonificación escolar da nosa cidade que moita falta de fan. E miren, para concluir, non quixera dedicar moito tempo ao último punto dos acordos que trae esta moción, ¿no? E que forma parte e que ven de ser anunciado en forma de reproche por parte da Concelleira de Urbanismo a respeito da presenza de cargos do Partido Popular sin representación institucional na Xunta en actos da Xunta de Galiza, ¿no? Miren, o BNG coincidimos en denunciar a utilización partidista da xenda institucional. Pero miren, señoras e señores do Partido Socialista, a mellor maneira de enfrentar esa utilización é non practicala. Tampouco vostedes no Concello de Vigo. Non? Vemos como están instalados uns e outros nunha especie de xogos da fame polos selfies. Esta fin de semana había unha hilarante competición por ver quen derrapara antes no IFEBI, ¿no? Que é un elemento de vanguardia política e que demostra a solidez e o robusto da proposta política do Partido Popular en Vigo, ¿no? Que quen derrapara antes no IFEBI. Pero temos que dicir tamén que son moitos os actos institucionais do Concello de Vigo reducidos xa non a actos do goberno, xa non a actos do alcalde, sino a actos do Partido Socialista. Por iso meten con calzador sempre que poden o delegado especial do Estado na Zona Franca de Vigo, inda que o acto non teña nada a ver coa Zona Franca ou non teña ninguna participación. Por iso non teñen ningún reparo en opacar a representación do conxunto da corporación, mesmo saltándose as previsións protocolarias, para sentar en primeira fila destacados dirixentes do seu partido ou directamente as súas familias. Non? Nós estamos de acordo en non utilizar a xenda institucional para fins partidistas, pero dende logo, se o que queren é reprochar o PP, fágano vostedes tamén. Turno Grupo Popular. Grazas, presidente. Señora Caride, esta é a foto da firma do convenio para a urbanización da ETEA, un convenio do que forman parte 3 administracións, Concello de Vigo, Zona Franca e Xunta de Galicia. Pero, curiosamente, nese acto institucional faltaba un dos 3 protagonistas porque non foi invitado. Adiviña quen?
efectivamente, a Xunta de Galicia. E todos os que estamos aquí sabemos perfectamente o porqué, que non é outro que o veto do señor Abel Caballero que leva 18 anos facendo da confrontación institucional o seu principal argumento político, acusando a calquera que non sexa do seu mesmo color político de antibiguismo somente para sacar un certo rédito político electoral. Ese é o único aspecto importante para Abel Caballero. Como se ten que pegar a volta e dar a espantada con excusas para non ter que asinar un convenio como da piscina de Teis con tal de non compartir a foto con Luisa Sánchez. Esa é a verdade e el resto los cuentos de Abel. Onde están nestes casos o respecto institucional que agora reclaman? Onde o respecto á democracia? Todo hipocresía. Pero voulle ensinar outra foto. Desta volta trátase da recepción oficial do alcalde de Vigo ao Real Club Celta pola súa clasificación a Europa League ao termo da pasada temporada. Unha recepción oficial na que o señor Caballero non tivo a ben invitar os concelleiros dos grupos da oposición, que mal que lles pese tamén formamos parte desta corporación municipal. Pero sí que convidou o delegado da Zona Franca e o subdelegado do Goberno sen motivo nen xustificación algunha. E por que o fixo? Pois, basicamente, porque os dous son do Partido Socialista. Ou é que alguén nesta cidade pensa e ten algunha dúbida de que de ser representantes institucionais do Partido Popular terían sido invitados a esta recepción? Pero máis grave de todo é que o mesmo que fai o que lle peta, cando lle peta, veña agora a recriminar nada. Home, xa está ben. Miren, a señora Luisa Sánchez foi invitada ao anuncio de inicio das obras do IES de Navia o pasado 7 de abril en calidade de vicepresidenta da Diputación de Pontevedra, non como membro do PP de Vigo, e, por tanto, confusión ninguna. Por certo, pódenme dicir en calidade de que estaba o secretario xeral do PSDG-PSOE, José Ramón Besteiro, no acendido das luces de Navidad. Só faltaba que o señor Caballero poda invitar a quen queira, pero os demais non. Sexamos serios, a cousa non vai de invitar ou non ao alcalde, a cousa vai de ser el ou non o protagonista. E se non, pois a montar liorta como é o caso desta moción. Respecto das mesmas, pois mire, como ben sabe vostede, a duración das obras do novo IES de Navia está previsto que sexa de 21 meses, co cal estaría rematado a finais do vindeiro 2027. Listo, por tanto, para iniciar a súa actividade no curso 28-29, tal e como demandan no primeiro dos puntos dos acordos. Así que xa poden vostedes estar tranquilos. Ese atraso de 9 meses do que vostede fala non é imputable á Xunta. Foi a súa xerencia de urbanismo, señora Caride, a que demorou 7 meses en outorgar a correspondente licencia de obra cando a lei ditamina que se ten que facer en 3. E foi Carreteras del Estado dependente do Ministerio de Transportes do señor Puente o que non resolveu favorablemente ata comezos deste mismo mes de abril. Logo, se aquí hai un culpable do atraso, ese son o goberno de Abel Caballero e o goberno de Pedro Sánchez. Que lle hai que pagar o transporte escolar ata Valadares aos alumnos afectados por iso? Moi ben, xa saben o que teñen que facer vostedes, meter unha partida nos próximos orzamentos municipais con tal motivo e pedirlle ao goberno, ría, que diría o señor Font, e pedirlle ao goberno central que presente dunha santa vez un presuposto xeral do Estado, que non o fai, e que no mesmo inclúa tamén unha partida para ese fin. En canto ao profesorado, tampouco tema a señora Caride, estarán a tempo porque para eso están as OPEs que se convocan cada ano. Por certo, non está de máis recordar neste punto que Galicia conta a día de hoxe, e non o poderán negar, con máis profesores que nunca na súa historia, 31.756, a pesares da baixada de alumnos, señora Alonso. E en canto a zonificación escolar, saben tamén vostedes e os veciños o compromiso da Xunta de Galicia de revisala en toda a cidade, e nomeadamente os que lles afecta aos barrios de Navia, Valadares e Colla, tal e como manifestaron o delegado provincial de Educación e o propio conselleiro de Educación nese acto de hai uns días o pasado 7 de abril. Remato xa. O IES de Navia vaise converter no primeiro instituto de toda España en construirse baixo os parámetros da nova arquitectura pedagóxica. Será xa que logo un centro para máis de 700 alumnos e alumnas absolutamente pioneiro non en Galicia, senón no conxunto de Estado, onde a Xunta de Galicia está a investir 18 millóns de euros dun total de 31 destinados a obras nos colexios públicos de Vigo. 31 millóns dedicados a obras nos colexios públicos de Vigo. A cidade que máis recibe de Galicia. Sempre se poderá facer máis? Non lle digo que non, incluso en Navia, onde a Xunta está a construir 1.600 pisos, vivendas públicas, cun investimento de máis de 260 millóns de euros, mentres vostedes, señora Caride, nin puxeron aínda o primeiro ladrillo da primeira vivenda pública nesta cidade, e nin tan sequera a día de hoxe teñen constituída a tal efecto a empresa municipal de vivenda, logo de 18 anos. A santo de que veñen aquí? E se falamos de atrasos, de anos, a Biblioteca do Estado, o mercado de Teis, seguimos.
O único que certamente teñen é envexa, como o BNG, dos que falan pouco pero fan moito, como demostra esta moción a que vamos votar en contra porque non podemos votar por puntos, senón votaremos que sí a algún deles porque os feitos nos dan a razón. E iso é o realmente importante. Mais nada, moitas grazas. Turno final no debate. Señora Tenente Alcalde de Urbanismo. Bueno, supoño que hai cousas que é difícil ter que explicar, non? Pero unha cousa é un invitado a unha recepción dun goberno local que en lexítima dereito o goberno local invita a quen quere, e outra cousa é representación institucional de unha actuación que está conveniada con outra administración a que se exclúe. Se exclúe de esa foto, pero non somente de foto, se exclúe de toda a información que aparece sobre o IES Domingo Villar, porque o logo do Concello de Vigo, titular dos 12.000 metros cadrados, por certo, titular da parcela na que van a poñer a primeira pedra, non é nin avisado, nin convidado, e, en todo caso, é ocultado. Polo tanto, non estamos falando de unha situación similar, mais ben a contra. Bueno, o que é surrealista é que acuse vostede o Concello de Vigo de dilatar a concesión dunha licencia. Porque lle recordo a vostede que antes do proxecto de reparcelación era imposible conceder a licencia. O proxecto de reparcelación se aprobou e inmediatamente se concedeu a licencia. O plazo da concesión dunha licencia actúa cando todos os trámites están correctos. O Concello de Vigo, no seu ganas de colaborar coa Xunta de Galicia, porque toda a comunidade de Vigo, todos levamos 8 anos esperando por ese instituto e 18 anos esperando pola ampliación de Navia, que parece mentira que saquen peito por unha cuestión que levamos 18 anos esperando e que é en moitos casos responsables da crisis de vivenda que ten esta cidade. A inacción da Xunta de Galicia, que durante 18 anos, con competencias exclusivas en materia de vivenda, non executou ningunha soa vivenda de promoción en Vigo. Vergonza debería darlles e non, sin embargo, están vostedes como encantados dun retraso de 18 anos, encantados de chegar 8 anos tarde con un instituto. É surrealista, pero en todo caso, o Concello de Vigo concedeu a licencia no primeiro momento que foi posible concedela. A Xunta de Galicia, de xeito inmediato, licitou esa obra. Polo tanto, cando o conselleiro visitou Vigo en xunio de 2025, sabía cando podía licitar e cando podía empezar as obras. Que explique por que leva 9 meses de retraso. Que o explique el. Por certo, cando o Concello de Vigo ten que facer unha obra que está perto dunha estrada autonómica, tamén lle ten que pedir permiso. Isto tamén temos que telo xa nas previsións. Ou que pensaban que porque era Xunta non tiña que pedir permiso a unha institución de titularidade do Estado. Pois claro que sí, porque pode afectar o servicio. Por lo tanto, aceptamos a emenda do Bloque Nacionalista Galego, nos parece correcta, e entendemos que hai que botar a andar esta comunidade educativa xa e sin demora, non enreden. E o transporte escolar debería darlle vergoña. O sea, está vostede propoñendo en toda Galicia que a xente de fora vaya no transporte escolar, pero non que os alumnos de bacharelato podan ir con seus compañeiros de ensinanza secundaria no transporte escolar. Vergonza debería darlle, que podan ir ao Instituto de Valadares no seu autobús. Moitas gracias, señora concelleira. Rematado o debate, procedemos á votación primeiro da emenda do Bloque Nacionalista Galego e despois do texto con a emenda incorporada en caso de resultar aprobada. Votos a favor da emenda do grupo do BNG? 20. 19. Votos en contra? Non hai abstencións. Queda aprobada por 19 votos a favor, 5 en contra. Votamos o texto de a moción incorporando a emenda recentemente, inmediatamente aprobada. Votos a favor? 19. Votos en contra? Non hai abstencións. Queda aprobada a moción con 19 votos a favor, 5 en contra e ningunha abstención. Pasamos ao punto 6º, moción do Grupo Municipal Socialista exixindo á Xunta de Galicia un plan para a reforma integral das infraestructuras educativas en Vigo. Ten a palabra a concelleira
de Educación. Grazas, presidente. Bo día. Imos empezar lendo unha noticia. É unha noticia que non ven dun periódico, sino que ven do portal da Xunta, do portal oficial da Xunta. 7 de febreiro de 2026. Unha intervención nun colexio de infantil e primaria. O programa de actuación incluye o cambio de 2033 metros cuadrados de cuberta por unha nova de panel sándwich de 30 milímetros de espesor. Tamén se mudan os canalóns e as baixantes e instálase sobre forxado baixo cuberta illamento de roca de 10 centímetros de espesor. No que atinxe a envolvente, renóvase a carpintería exterior de todo o edificio, instalando 7 noves portas e 111 ventanas de aluminio con rotura de ponte térmica, vidros de doble folla e persianas. Así mesmo, aplícase sistema de illamento térmico polo exterior tipo SATE sobre os 3.106 metros cuadrados de fachadas. A maiores, a intervención incluye a colocación de falsos teitos para mellorar a acústica, a instalación de 571 luminarias LED, a renovación da instalación eléctrica e o pintado do interior do colexio para conseguir un aspecto adecuado en todo o centro. Todo isto, xenial, pero todo isto nun colexio de Vigo? Non, nun concello de outra provincia que ten menos de 9.500 habitantes. Felicidades ao cole, aplaudimos a inversión, pero en Vigo queremos o mesmo, nin máis nin menos, o mesmo. Porque o que non queren os colexios de Vigo é as respostas que reciben por parte da Xunta de Galicia como cambiaremos as ventás, pero só dunha parte, a renovación dos baños pídelle ao Concello, mandamosche 5.000 euros e vai cambiando os falsos teitos. As luces que chas cambia o Concello. Que pinte o oficial de instalacións municipais. Vexamos un clarísimo exemplo. Clarísimo. 14 de abril de 2026. A Consellería de Educación tamén finalizou as obras de pavimentación do patio de xogos e a instalación do novo parque infantil no CEIP Ramón e Cajal. Isto é do portal da Xunta de Galicia. Vexamos, e agora di, a mellora de pavimentación do patio de xogos con un investimento de 4.000 euros e a instalación dun novo parque infantil con un importe de 3.000 euros, 7.000 euros. E van sacar unha foto e o poñen como unha inversión. Pero que lle vos contar a historia desta obra. O colexio levaba moitos anos pedindo acondicionamento dun espazo traseiro que querían utilizar como patio para infantil. Recibiron a visita do director territorial, César Pérez Ares, e a contestación foi que cho faga o Concello as obras, que nos poñemos os xoguetes. Tal cual, que cho fagan outros. E atendendo a demanda do colexio, en xuño de 2024, o Concello fai as seguintes obras. Demolición dunha escaleira existente de acceso ao gimnasio, demolición da caseta de obra en zona traseira da cociña, limpeza de vegetación e restos de terras vegetais de toda a superficie a pavimentar, planificado e compactado do terreno con zahorra, formación de solera de formigón armado con fibra de vidro, formación de canaletas, formación dun muro de bloque a modo de contención en unha rampa de acceso ao pasillo traseiro, revestido do muro da rampa, suministro e colocación de varadilla de protección desa rampa de acceso, unha formación dunha pequena rampa de formigón de cara interior da porta principal, desmontaxe, corte e retirado de aljibe existente en patio previa desconexión de tuberías e retirado das que non son necesarias. Todo eso o fixo o Concello. E rematou esas obras no verán de 2024. E a Xunta tarda 2 anos en poñerlle os xoguetes. Eso é un verdadeiro compromiso cos colexios de Vigo, verdade? Para presumir e, sobre todo, para sacar fotos co centro. Isto é o que sufren os colexios de Vigo. Nos volvemos a pedir unha elaboración inmediata dun plan para que a reforma integral dos colexios públicos vigueses este xa. E incluso podemos chegar a un acordo de colaboración.
pero desde logo o que temos claro é que mentras non estén atendidos as infraestructuras educativas públicas desta cidade, nos seguiremos demandando e seguiremos estando aí protestando e apoiando o que temos que facer, que é defender a cidadanía de Vigo, defender o futuro desta cidade. Grazas. Tempo Grupo Municipal do BNG. Moi bo día. Estamos outro mes máis neste pleno reclamando a Xunta de Galiza que cambie radicalmente a política educativa nesta cidade. Xa temos falado aquí de necesidades do cadro de persoal, de problemas de atención á diversidade, de problemas nos ratios de alumnado, comedores escolares e tamén, como nesta ocasión, de edificios obsoletos que necesitan reformas urxentes, porque sí, é certo, os centros de ensino público de Vigo arrastran anos de abandono por parte da Xunta de Galiza, que é a administración con competencias plenas en educación. E, polo tanto, é a administración responsable de todo o que pasa nos centros escolares, é responsable do profesorado, pero tamén é responsable das instalacións. E neste momento non hai ningún centro educativo público de Vigo que non necesite algunha mellora, melloras nos patios, melloras nas cubertas, na accesibilidade, nas aulas, na carpintería, no sistema de calefacción, no illamento, en reformar salóns de actos, porque teñen moitos anos e porque os nosos rapaces e rapazas teñen dereito a estudar en centros que sexan confortables, que sexan sostibles medioambientalmente, que sexan amigables, acolledores e que se adapten aos sistemas pedagóxicos renovados. E de todo isto é responsable a Consellería de Educación, que se escuda en que nos centros de primaria os edificios son do Concello e que debe ser o Concello quen faga as tarefas de mantemento, escúdase niso, digo, para non asumir o que a eles lles corresponde, que son as reformas integrais. Tampouco fai nos centros de secundaria e aí non ten a quen botarlle a culpa. Pero estamos afeitas a ver como o Concello e Xunta utilizan o estado dos centros de primaria como motivo de enfrontamento e un enfrontamento que a quen lle afecta, a quen prexudica, é o sistema educativo, é o alumnado, é o profesorado, as familias, é, en definitiva, a sociedade viguesa quen sae perdendo con ese enfrontamento. Nos imos apoiar esta moción, porque cremos que é certo que compre que a Xunta revise centro a centro e deseñe con cada un deles un programa de reforma integral que permita aproveitar mellor os espazos, adaptalos a cada situación e que debe facerse contando coa comunidade educativa, que ten moitas demandas pendentes que ninguén atende. E non serven arranxos puntuais como os que nos anuncian cada certo tempo e tampouco serven reformas mal planificadas como as que sofre o Manuel Antonio, que está a sufrir un proceso totalmente nefasto, que está a ter consecuencias moi negativas para o alumnado. Pero non deberíamos deixar pasar este debate, que é recurrente todos os meses o temos neste pleno, para afondar o motivo que hai detrás deste abandono. Porque non é desleixo, non é incompetencia, non é falta de cartos, non é descoordinación, é ideoloxía. A ideoloxía lese nos orzamentos. Nos deste ano, no ano 2026, o aumento da cantidade destinada a ensino non cubre a subida do IPC. O orzamento da Xunta de Galiza. O orzamento de educación sobe un 1,7%, mentres o orzamento global sube un 2%, polo tanto, o orzamento de educación perde peso no orzamento total da Xunta de Galiza. Pero que, ademais, neste orzamento do 2026 recortaron precisamente as partidas destinadas a mellora e renovación dos centros educativos. E, mentres non deixa de subir, casualidades, o orzamento que a Xunta destina a pagar profesorado de relixión. Nada menos que 30,1 millóns dedica a un profesorado que a Xunta non escolle e que non pasa ningún proceso selectivo transparente porque son designados pola Igrexa. O que tamén aumenta é o orzamento que a Xunta destina ao ensino concertado, ese sí, nada menos que 334,5 millóns consignados neste ano 2026. A Xunta recorta aulas e recursos no ensino público mentre segue sostendo empresas privadas de ensino, a maioría, por certo, vinculadas á Igrexa Católica, que se supón que debería usarse só para complementar o ensino público nos momentos en que fose necesario. Pero hoxe, no noso país, o certo é que a Xunta de Galiza sostén con cartos públicos que o 22,3% do alumnado de primaria e secundaria estude en centros privados concertados. Esta porcentaxe está moi por riba da porcentaxe da Unión Europea, que ten unha media do 12%. Aquí, o 22,3% do alumnado estuda en centros concertados.
privados e concertados. A ideoloxía está clara, é soster con cartos públicos empresas privadas que prestan servizos que debería ser a Xunta quen tería que garantir nos seus propios centros públicos. Destinar orzamentos da Xunta a empresas privadas, mentres eses cartos poderían destinalos a manter e soster centros públicos con profesorado suficiente e con instalacións modernas, confortables e sostibles. O malo é que sospeitamos que o Concello de Vigo do Partido Socialista coincide neste caso co Partido Popular, publicita con entusiasmo centros concertados, entrega medallas da cidade a colexios relixiosos, mentres se queixa de que a Xunta abandona os centros públicos ou privatiza as conserxerías cando funcionaban perfectamente con persoal do Concello e cando había unha lista de agarda para cubrir vacantes que se fosen producindo nesa categoría. É dicir, cunha man lle regalan a Xunta reclaman melloras nos centros públicos, pero coa outra entregan medallas e publicitan e reclaman máis liñas en colexios concertados. En todo caso, un segundo, imos votar a prol desta moción e queremos aproveitar para amosar o noso apoio á folga de profesorado que está convocada para mañá en defensa do ensino público. Grazas, señora concelleira. Grupo Municipal Partido Popular. Unha moción que baixo unha aparente preocupación pola educación pública esconde unha estrategia clara. Construir un relato simple, buscar un titular rápido e sinalar o único responsable, a Xunta como sempre. Pero a realidade é máis complexa e tamén máis incómoda para quen goberna este Concello. É certo, a competencia educativa é da Xunta en canto a planificación, deseño de currículum, dotacións estruturais, pero tamén é certo, e isto non o pon a moción ou omite, que o mantemento ordinario, a conservación e a vigilancia dos centros de infantil e primaria son obriga municipal. Non é competencia negociable, é deber legal. En canto a unha administración local, en canto deixa de cumplir o básico, non pode sair aquí a cargar contra a Xunta. Porque cando falamos de humidades, de patios deteriorados, de peches estragados, de escaleiras oxidadas ou de incidencias que se arrastran meses, non estamos falando de grandes obras. Estamos falando das obras como esta que leva o Consello Escolar Municipal, comunidades educativas como o CEIP da Carrasqueira. Mire, estamos falando de xestión diaria, do básico, do que depende directamente deste Concello. E iso non se resolve cunha moción, respóndese resolvendo, gobernando. E, sen embargo, a resposta do Partido Socialista é repetir 17 anos de abandono. Unha frase impactante, moi útil para o titular, pero que é pouco sostible para quen quere xestionar. Porque non ven acompañada dun inventario técnico, nin de prioridades claras, nin de calendario de actuacións, nin de compromiso municipal vinculante. Ven acompañada dunha narrativa conveniente para vostede. E gobernar non é construir narrativas, é asumir responsabilidades. Pois ben, este é o patrón. No pleno de setembro do 2024, lémbrolle que o PSOE votou en contra de incrementar as partidas de autoxestión dos centros negándolle aos directores recursos para arranxar o básico. Siguen cos 1.000 euros o ano para pintar, e dice, 1.000 euros para pintar, o di usted, o din aquí, está por escrito, 1.000 euros para un colexio. Si está moi deficiente. Votaron que non tamén para avaliar a urxencia e o estado de conservación e mantemento dos colexios infantil e primaria. Se votaran a favor, xa teríamos aquí un cronograma que lle pedimos naquel momento e os saberían onde está o estado de cada centro. Presentan a moción sin nada. E votaron tamén non a controlar a concesionaria de limpieza, rexeitando exixir o cumprimento estrito das normas de higiene. E agora veñen a falar de abandono. Mentras tanto, a Xunta de Galicia leva máis de 100 millóns de euros investidos dende o 2021 no plan de nova arquitectura pedagóxica, plan que non votaron en contra tanto o señor López Fon como a señora Elena Espinosa no Parlamento de Galicia. E aquí o reclaman. Dende o PP queremos na liberdade de elección do centro, pero tamén defendemos con feitos a calidade do ensino público. E por iso decímolo con claridade. O ensino público de Vigo na etapa de infantil e primaria é mellorable e, lamentablemente, por falta de compromiso político, non o fan. Ese é o verdadeiro defecto desta moción. Non busca resolver, busca posicionarse. Non propón, sinala, non suma, confronta. Non hai ningún mecanismo que comprometa o Concello. Non hai diagnóstico, centro por centro, non hai planificación compartida, non hai recursos asignados, ni mecanismo de seguimento. Non hai nada.
Limítase a pedir a outros mentras se coloca fora de ecuación. E iso, institucionalmente, non é serio. Agora ben, tampouco imos caer no erro contrario, porque sería igual de irresponsable negar que existen necesidades reais nos centros de Vigo. Existen e hai que atendelas. E para iso fai falta coordinación, planificación técnica e, sobre todo, que cada administración cumpla ca súa parte, tamén este Concello. Por iso, desde o Partido Popular, fixamos unha posición clara. Non podemos apoiar esta moción tal e como está formulada porque é incompleta, porque simplifica a complexidade e porque evita asumir a responsabilidade municipal no mantemento. Pero tampouco imos decir a facer un non automático que non abra portas á solución. Por rigor técnico e por responsabilidade institucional, o noso voto será abstención. Unha abstención exixente. Unha abstención que di dúas cousas claras, que a Xunta debe seguir investindo e planificando con rigor, e que o Concello de Vigo debe asumir sen máis dilacións o mantemento diario que a lei lle encomenda, porque Vigo non precisa máis confrontación. Se tanto lles importa a educación, fagan máis xestión, máis planificación, máis responsabilidades asumidas. A educación pública non se utiliza. A educación pública respétase con feitos, non con propagandas. Grazas, señor concelleiro. Dona Olga, Grupo Municipal Socialista, 3 minutos. Primeiro, señor concelleiro, o de aparente preocupación, desde logo non, porque aquí de apariencia non hai nada, nada. É unha preocupación e levo preocupándome pola educación desta cidade moitos anos. E o de buscar o único responsable, é que o único responsable é a Xunta de Galicia. É que o único responsable é a Xunta de Galicia. E non veñamos a discutir. Home, eso de escoitar de que non hai diagnóstico, non hai traballo por parte do Concello, pero quen ten que facer eso? Este Concello? O ten que facer a Xunta de Galicia. A Xunta de Galicia que ten un plan de reforma integral dos colexios. O ten que facer a Xunta de Galicia. Pero lle recordo que este Concello sí que o fixo no 2009. E o levou, o alcalde o levou naquel momento a unha reunión con Feijóo no seu momento. E que lle dixeron? Non, de eso nada. E había un compromiso, Había un compromiso de abordar esas reformas o 50%. E que lle dixeron? Non. Entón, de que estamos a falar? De que me está vostede a falar? Digo, está ben que recoñecera que en realidad como está a situación dos colexios, porque esa é a realidade. Os colexios precisan reformas. E non é un problema de mantemento, é un problema, o dixo o concelleiro. O conselleiro dixo que, en realidad, cando lle pide ao goberno de Pedro Sánchez un plan estatal, o que di é que en Galicia temos edificios con unha elevada idade media. Claro que sí, o recoñece el que hai esa elevada idade media. E que fai? Porque eu recordo que desde o ano 82 que están traspasadas as competencias, cantos anos leva gobernando o Partido Popular en Galicia? 37 deses. Anda que non tuveron tempo de arranxar os colexios, de ir. A que está esperando? A que todo caia? Pois eso é o que sucede. Pero que voulle recalcar algo máis. Totalmente de acordo co que decía a concelleira do BNG. Isto é un problema de ideoloxía. Claro que sí, porque o Partido Popular o que fai é mirar para outro lado, arranxar cousas pequenas, sobre todo que decíamos puntuais, non facer anuncios e continuidades e, sobre todo, buscar delegar responsabilidades. E cando máis cartos reciben. Mire, voulle contar unha cousa. Galicia, desde o ano 2019 ao 2025, do goberno de Pedro Sánchez recibiu un total de 1.584,26 millóns de euros. En que os emplegou? E se comparamos o investimento do 2018 de Mariano Rajoy, duplicouse máis, un 156,21%. Utilicen esos cartos no ensino público. Grazas. Pasamos a votación do punto número 6, moción do Grupo Municipal Socialista exixindo á Xunta de Galicia un plan para a reforma integral das infraestructuras educativas de Vigo. Votos a favor? En contra? Abstencións?
Queda aprobada por 18 votos a favor e 5 abstencións. Pasamos ao punto número 7, moción do Grupo Municipal Socialista instando a Xunta de Galicia a adopción de medidas da área de cirurxía cardíaca, hemodinámica e radioterapia. Grupo Socialista. Gracias, presidente. A Consellería de Sanidade, con Rocío Mosquera, adoptou a decisión de retirar o Hospital de Vigo a población asignada da área sanitaria de Pontevedra e o Salnés para ser operada de cirurxía cardíaca, desviando estes casos ao Hospital de Santiago. Ademais, sumáronse outras especialidades a esta situación. Naquel momento, afirmouse que se trataba dunha medida transitoria xustificada pola existencia dunha lista de espera exaxerada no Hospital de Vigo. Esta foi excusa para desviar os casos a Santiago. Con todo, bastan uns minutos para consultar a información oficial do Sergas e comprobar que durante os últimos anos Vigo ten unha lista de espera moi inferior á de Santiago e que esta situación non se reverteu. Se atendemos as cifras, a finales do ano pasado, o tempo medio de espera para unha cirurxía cardíaca era de 63,1 días en Santiago, con 60 persoas en listas de espera, frente aos 42,1 días en Vigo, con 39 persoas en listas de espera. Datos similares poderían presentarse para cada un dos últimos anos. Son datos medios, pero cabe salientar outro dato significativo. Santiago é a única área sanitaria con atrasos en operacións cardíacas superiores a 6 meses. Os números falan por sí solos. Por eso, non é certo que as listas de espera foran o motivo para atender a población da área de Pontevedra-Salnés en Santiago en lugar de Vigo. De novo, estamos ante unha situación anti-Vigo e ante unha centralización en Santiago sin fundamento nin dereito, donde o argumento das listas de espera non é máis que unha cortina de fume que encubre outra realidade. Non pretendo cansar con datos, pero ás veces son imprescindibles para evidenciar a situación. No ano 2014, Vigo tiña unha lista de espera media de 64,3 días, mentras que na área sanitaria da Coruña eran de 98,8 días. Entón, a pregunta é lóxico. Por que se desviaron pacientes de Vigo e non se desviaron pacientes da Coruña cara a Santiago? É dicir, se esta era realmente o motivo, as listas de espera eran moitísimo máis altas en Coruña que en Vigo. Pero volveremos sobre esta cuestión. Antes, lembrar solamente que cando foi conselleiro Almuiña, parece que se abrira a posibilidade de recuperación das 300.000 tarxetas sanitarias, pero foron palabras dun día. Supomos que pronto lle tiraron das orellas en Santiago e recuou automáticamente naquele anuncio que había feito da posibilidade de recuperar estas persoas para ser atendidos en Vigo. E agora, ca reciente declaración do conselleiro de Sanidade que cualifica o Hospital Álvaro Cunqueiro de excepcional e ben dimensionado, creemos que é o momento de reclamar unha vez máis a Xunta de Galicia a recuperación para o complexo hospitalario de Vigo da realización das cirurxías cardíacas da área sanitaria de Pontevedra-Salnés. E contamos co apoio dos profesionales sanitarios que sempre se mostraron en contra deste desvío. Teño moi claro que sería un gran beneficio para os pacientes pola proximidade, especialmente tendo en conta a importancia da distancia en situacións de urxencia ou mesmo en circunstancias normales, xa que disminuye o percorrido tanto para o paciente como para as súas familias e coidadores. Pero cal foi a realidade e por que se adoptou esta medida? Porque Santiago tiña un déficit de población e necesitaba aumentar a área de referencia e se engordou a conta da de Vigo. Noutras palabras, a Xunta de Galicia distribúe aos ciudadanos galegos segundo criterios que lle conviña e, por suposto, sin ter en conta criterios médicos nin asistenciales. Por eso, Vigo deixou de ter esta xente
pasar a Santiago e así poder ter a población que necesitaba. De novo, beneficiouse a Santiago e así acumulaba máis experiencia e, ademais, técnicas máis especializadas e un maior financiamento. Por todo iso e por tratarse dunha decisión claramente inxusta, hoxe reclamamos a xusta a reversión da atención de cirurxía cardíaca e dos pacientes da área de Pontevedra para o complexo hospitalario de Vigo, así como os medios necesarios para levar a cabo esta recuperación. Grazas. Grupo Municipal do BNG. Moi bo día de novo. Efectivamente, como xa se comentou, foi no ano 2012 cando Sergas decidiu asignar os pacientes de cirurxía cardíaca do Salnés e Pontevedra ao Hospital de Santiago de Compostela, que ata ese momento estaban asignados ao complexo hospitalario de Vigo. Naquel momento dicían que o motivo era as listas de agarda que había en Vigo nesta especialidade, que eran demasiado longas e que había que alixeirar. Dicían tamén que a apertura do Hospital Álvaro Cunqueiro ia solucionar ese problema na cirurxía cardíaca e que poderían recuperar a situación anterior. Xa naquel momento, só Sanidade Pública advertiu que o traslado tiña outro obxectivo, que era garantir a rendibilidade da empresa privada concesionaria que se faría cargo do Hospital Álvaro Cunqueiro, que pretendía reducir actividade, equipamento, dimensións e profesionais. Tantos anos despois vemos que só Sanidade Pública non andaba errada. Porque, de feito, os pacientes do Salnés e de Pontevedra teñen que seguir desplazándose a Compostela, mentres o persoal do Álvaro Cunqueiro insiste e asegura neste momento que ten menores tempos de espera e que pode asumir esa poboación. Isto sería bo non só para esa poboación, que efectivamente por cuestións de proximidade en casos de urxencia, pero tamén en casos de consultas ou de atención por parte dos familiares, estarían moito mellor situados en Vigo. E tamén sería bo para estes servizos en Vigo que poderían aumentar a súa especialización, medios e financiamento. Non é, como xa se comentou, esta única especialidade que está nesta situación, porque o Sergas castiga a poboación do Salnés e de Pontevedra tamén a desplazarse a Santiago para outras cirurxías moi especializadas e para hemodinámica. Todos estes son motivos máis que suficientes para apoiar esta moción. Pero cal é a razón para que tanto tempo despois todo siga igual? Pois temos que volver a falar de ideoloxía. O Partido Popular goberna para agrandar o negocio das grandes empresas sanitarias privadas a costa da saúde das galegas e dos galegos. E, senón, imos ver varios exemplos. Anuncian un gran macrocentro de saúde en Vigo, Olimpia Valencia, que realmente consiste en trasladar 2 centros de saúde e persoal de outros centros e deixar sin pediatría a Colla e a Pintor Cormeiro. En Vigo, neste momento, son centenas as crianzas sen pediatra asignada e que cada verán son deslocadas a outros centros de saúde. 120 concellos galegos non teñen pediatra, o que lles afecta alrededor de 11.000 nenas e nenos, e 98 concellos máis só teñen atención pediátrica algún día da semana. O Sergas destina só o 12% do seu orzamento a atención primaria, cando a Organización Mundial da Saúde recomenda que sexa o 25%. E ten vacantes 853 prazas de persoal sanitario facultativo e outras 939 vacantes de persoal non facultativo. Neste momento, hai alrededor de 380.000 galegas e galegos en listas de agarda, tanto para cirurxía como para consulta, segundo datos oficiais. E sabemos que os datos oficiais ocultan unha boa parte das esperas e que non teñen en conta esas citas, esas solicitudes que desaparecen por arte de magia do sistema cando unha persoa rexeita ser atendida nun centro privado. O sistema sanitario galego ten 1.200 camas hospitalarias menos hoxe das que tiña en 1999, o que supón pasar de 3,6 camas por cada 1.000 habitantes a 3,27 na actualidade. E as persoas agardan horas nos corredores de urxencias por falta de camas de ingreso. Eso por un lado, pero por outro lado temos que o 22% desas camas hospitalarias están en hospitais privados. Temos que o Sergas lle vai pagar este ano 261,7 millóns de euros en convenios co sector privado, o que é unha cifra récord, e en total 341 millóns de euros do orzamento público de sanidade van ser transferidos a empresas privadas, 341 millóns de todas as galegas e galegos en beneficio desas empresas. De feito, o convenio con Povisa suponlle a Povisa o 80% do volumen do seu negocio e é o convenio máis caro de todo o Estado. Por non falar da privatización do Hospital Álvaro Cunqueiro ou ese sobrecusto de 470 millóns de euros que supuso a súa construción para acabar sendo o hospital máis pequeno, con menos servizos e menos camas do que estaba previsto. En este contexto,
Os seguros privados aumentaron o seu negocio un 166% nos últimos anos no noso país. Case medio millón de galegas e galegos, 2 de cada 10, xa pagan un seguro de saúde privado e a eso lle teríamos que engadir todas esas persoas que se pagan consultas porque teñen doenzas que non poden agardar. O negocio téñeno servido. Deterioro da sanidade pública para empurrar a poboación á sanidade privada e desvío do orzamento público a empresas privadas coa excusa da necesidade de cubrir servizos que o propio Sergas está limitando. Sexa cal sexa a reclamación que lle fagamos aos Sergas neste pleno, sempre está detrás o mesmo motivo, que son as políticas neoliberais, as políticas privatizadoras do Partido Popular en deterioro da sanidade pública, que é a única que garante a igualdade da poboación ante a enfermidade. Moitas gracias. Bueno, al BNG, por lo que me dijo antes, decirle que llevo cotizados 25 años, desde que tenía 21. Seguramente sea más de lo que vaya a cotizar su portavoz en toda su vida laboral fuera de la política, eso sí. Y en relación a esta moción, hablamos de sanidad, de salud y de personas que requieren atención hospitalaria. Quiero empezar desde el acuerdo. Compartimos una idea clara. Cirugía cardíaca es un servicio en Vigo excelente. Presta un gran servicio con profesionales preparados, comprometidos y rigurosos totalmente en su trabajo. Y también coincidimos en algo importante. El Hospital Público Álvaro Cunqueiro es referencia en Galicia en este ámbito, en la cirugía cardíaca, con tecnología avanzada y con mucha experiencia. Es justo reconocer esto. Los vigueses podemos estar tranquilos, porque tenemos uno de los mejores hospitales de Europa, con atención de altísima calidad en cirugía cardíaca y en todas las áreas en general. Esto es muy importante, hablar de calidad y hacerlo sin generar ningún tipo de dudas. Pero también debemos de hablar con responsabilidad, porque el sistema sanitario no se organiza al azar, se organiza desde la equidad, pensando en todos. El Sergas distribuye los recursos y decide derivaciones, con criterios técnicos y sanitarios, no políticos, nunca políticos, buscando las mejores garantías para el conjunto del sistema. Por eso, pacientes de Pontevedra y Osalnés van a Santiago a cirugía cardíaca. Esto responde a datos, a estudios, no es algo que se haga al azar, a tiempos de espera y a cómo se organiza el sistema sanitario, con un objetivo que es claro: la mejor atención, la mayor calidad y que se preste en el plazo más adecuado. Y cualquier cambio que se haga en este sentido, por tanto, requiere calma, requiere consenso, requiere estudio y requiere criterio experto, criterio técnico. Es una decisión técnica, no política, repito, nunca política, y debemos respetarla. Al mismo tiempo, también tenemos que garantizar algo esencial: el buen funcionamiento del servicio en Vigo, que se mantenga este buen funcionamiento, su capacidad y su calidad. Además, en Vigo también atendemos a pacientes de Ourense, de la provincia de Ourense, y en situaciones que son urgentes, tiempo dependientes, como puede ser un ictus o un infarto, estas referencias pueden adaptarse, pero siempre con criterio clínico, técnico. Porque cualquier modificación puede tener consecuencias, puede afectar a los tiempos de espera y a la organización, a la calidad. Por eso hace falta análisis, planificación y consenso, siempre consenso. La instrucción que tiene actualmente el Sergas es fruto de un minucioso estudio y sigue vigente aún. Y cualquier cambio que se pueda hacer en ella debe de evaluarse. No nos negamos a eso en este grupo, pero debe de hacerse de forma hablada con expertos y con rigor. Además, también debe existir una petición formal por parte del centro y garantizar que sea viable esta petición. El Sergas tiene que estudiar las decisiones que adopta, desde la equidad, como decía antes. Hoy los pacientes de Pontevedra y Salnés, como comentaba, son derivados a Santiago. Así está establecido. El Hospital de Santiago también es de referencia y con profesionales de gran nivel. Y eso debe tenerse en cuenta. Y cambiar requiere informes y consenso. La gestión sanitaria es algo muy complejo, por lo que exige una visión global, no localismo. Los datos lo demuestran. En Vigo tenemos 73 días de espera media en operaciones. Hablo en general, en cirugía cardíaca son menos, son 42, frente a más de 120 a nivel nacional. Casi 50 días menos en Vigo que en el conjunto de España. Esto no es casualidad, esto es gestión, es buen hacer, y en otros lugares como Cataluña, gobernada por el PSOE, es de 142 días. Esta es la diferencia entre gestionar y hacer discursos. Y este debate es importante, pero es sanitario. Debe tratarse donde corresponde, que es el ámbito sanitario. Y aún así, repito que compartimos el objetivo: una sanidad pública de calidad, cercana y eficaz, para toda la provincia, para toda su población. Por eso no nos negamos a lo que piden en esta moción ustedes, pero debe de hacerse siempre bien y con compromiso, y eso está más que demostrado. Más de 1.000 millones de euros invertidos cada año por el Sergas, por la Xunta de Galicia, en el área sanitaria de Vigo, y nuevas infraestructuras como el CIS Olimpia Valencia, que tampoco les gusta a ustedes.
En definitiva, Vigo tiene un gran hospital, tiene grandes profesionales y futuro. Sigamos avanzando, hagámoslo desde el diálogo, la planificación y el rigor, pensando siempre en las personas, no en el localismo. Muchas gracias. Grazas. Grupo Municipal Socialista. Señora Martínez, efectivamente, no servía esta desviación con un intento de abaratar o custo do novo hospital, cunha reducción da actividade, do equipamento, de dimensións, do equipo profesional e do servicio de cardioloxía. E tampouco se descartou naquel momento que así favorecían intereses privados da empresa concesionaria. Non entreu neso porque non foi o argumento oficial que deu a Xunta de Galicia. E, señor González Abeijón, eu lle digo que non é certo nada do que dixo vostede hoxe aquí, porque a sanidade viguesa, unha vez máis, foi castigada por decisións políticas e agora vostedes, se non apoian esta iniciativa, se poñen de novo do lado da Xunta de Galicia en vez de porse do lado dos profesionales da medicina de Vigo e tamén en contra da xente que necesita atención sanitaria en Vigo. Porque realmente foi unha descapitalización de Vigo en favor de Santiago, perxudicando principalmente os pacientes por desplazamentos máis largos. Porque, ademais, non parece lóxico que en vez de redistribuir recursos, se redistribuya os pacientes en contra da eficiencia que existía na área sanitaria de Vigo. Polo tanto, toda a lóxica tiña que continuaran en Vigo e non o que vostede di. Foi unha decisión que se tratou de potenciar o complexo hospitalario universitario de Santiago frente ao complexo hospitalario de Vigo e algo máis, sin afectar a Coruña. Esa foi a realidade. E todo elo supuxo dotación presupuestaria que se sacou de Vigo e se levou a Santiago porque os recursos se conceden en función da población. Non existe criterio nin técnico, económico, organizativo e administrativo, por moito, señor González Abeijón, que se empeñe hoxe vostede aquí, que avalara aquela decisión, nin existe hoxe en día porque as listas de espera son moito menores en Vigo que en Santiago. Se tratou de favorecer a outras áreas sanitarias en detrimento de Vigo por razóns de presión política e, lle digo e máis, por tráfico de influencias. E no caso da área sanitaria de Santiago se está cometendo un auténtico atropello non xustificable por decisións técnicos asistenciales, organizativos e económicas. E mire, lle digo algo máis, por que nadie se cuestionou naquel momento que houbera dos hospitales moi próximos facéndose competencia de servicios dentro da mesma provincia? Non, eso non se cuestionou. Por eso eu lle digo que de novo estamos ante privilexios feudales. Medicina en Santiago, servicio de cardioloxía masivamente en Santiago e menos en Vigo e atención primaria, xa saben, unha calamidade. De novo, a Xunta castigando a esta cidade. Gracias, señora concelleira. Sometemos a votación do Grupo Municipal Socialista instando a Xunta de Galicia a adopción de medidas da área de cirurxía cardíaca, hemodinámica e radioterapia. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Queda aprobada por 19 votos a favor e 5 abstencións. Pasamos ao punto 8 da orde do día, moción do Grupo Municipal Socialista instando a Xunta de Galicia a adopción de medidas relacionadas co aeroporto de Vigo. Ten a palabra o Grupo Socialista. Ben, bo día de novo. Cando falamos do aeroporto de Vigo, falamos dunha infraestructura clave para o sur de Galicia e tamén dun servicio público clave para as persoas e o tecido socioeconómico da nosa cidade e da nosa área metropolitana, incluso da área de influencia de Vigo. Hai que recordar
Recordar algúns datos. Vigo ten 300.000 habitantes, se lle sumamos os municipios limítrofes 500.000 e se lle sumamos a área de influencia máis de 800.000 habitantes que vivimos nesta rexión, nesta cidade, na contorna de Vigo. Somos o 11% da poboación de Galicia e o 31% da poboación da provincia de Pontevedra. Pero é que, ademais, tan só en Vigo temos máis de 40.000 actividades económicas en todos os sectores, no sector primario, no sector secundario e tamén no puxante sector terciario. Por tanto, en todos os sectores, coa automoción, co naval, coa innovación como cabeza de lanza do tecido socioeconómico de Vigo. O 20% das empresas de Galicia está na nosa cidade. Por tanto, hai un peso significativo dentro do contexto de Galicia e tamén do contexto da rexión norte de España. Por tanto, a ninguén con sentido común se lle pode pasar a apoiar un aeroporto, unha infraestructura clave para esta cidade, para esta comunidade autónoma como é o aeroporto de Vigo. Por eso, esa proposta de centralizar o turismo en Santiago non pode ser compartida desde esta cidade. Unha cidade que ten no ano 2025 máis de 1 millón de pernoctacións na cidade, máis de 1 millón de pernoctacións de turistas na cidade, un aeroporto que, aínda que ten competencia noutro país e ten competencia dentro de Galicia, ten máis de 1 millón de pasaxeiros. A ninguén, con sentido común, se lle pode esquecer que a distancia que separa Vigo de Madrid supera os 500 kilómetros, a ninguén se lle pode esquecer que a distancia que distancia Vigo de Barcelona supera os 1.100 kilómetros, ou mesmo con Málaga, máis de 900 kilómetros, ou mesmo con Sevilla, máis de 700 kilómetros, ou mesmo con Valencia, máis tamén de 900 kilómetros. E cito estes destinos porque son uns dos 10 destinos que a ENA, o ente público estatal de aeroportos e navegación aérea, identifica como destinos clave para o aeroporto de Peinador, para o aeroporto de Vigo, para o aeroporto do sur de Galicia, porque é aí onde están as relacións das empresas, as relacións do tecido social, do tecido económico que ten esta cidade. Por tanto, uns destinos claves identificados por un ente operador aeroportuario como clave e que ademais compromete con cifras exactas o seu compromiso vía reducción das taxas aeroportuarias. Non así a Xunta de Galicia, que todavía sigue pensando no modelo, que todavía sigue regateando co modelo e que sigue sin apoiar claramente un aeroporto, como digo, como é o de Vigo, que é moi importante. A proposta da Xunta de Galicia é unha proposta de publicidade en destino. Estos días, mentras reflexionaba sobre esta cuestión, moito se me parecía, e permítanme a comparación, con esa publicidade de Visit Ruanda que ese país centroafricano fai nalgúns clubes deportivos como Arsenal ou Paris Saint-Germain. É dicir, quen de París, quen do Arsenal, quen de Reino Unido pensa en visitar Ruanda por esa publicidade que paga 39 millóns de euros ao Arsenal, un país como Ruanda? Pois algo similar pretende facer a Xunta de Galicia, publicitar en destino a visita a Galicia, cando é máis sinxelo entender que un aeroporto necesita avións, un aeroporto necesita rutas. A xente que vive nas cidades necesita desplazarse nesos miles de kilómetros usando avións. O tecido económico necesita avións para seguir xerando emprego, para seguir xerando economía na nosa contorna. Por lo tanto, ese é o modelo que quere a Xunta de Galicia, é un modelo distinto ao que queremos nós, promocionar Vigo con avións, con rutas, con capacidade real, efectiva, para que podamos viaxar por lecer, por traballo, para facer economía, por estudios, para satisfacer, en definitiva, as necesidades das persoas e das empresas que xeran emprego na nosa contorna. Por tanto, o que queremos é que a Xunta de Galicia apoie decididamente o aeroporto de Vigo con consignación presupuestaria clara para poder promocionar voos dende o aeroporto de Vigo. Parece que o Partido Popular de Galicia vai a xerar outro aeroporto de Castellón, publicitado, pero sin avións. O que queremos é que haxa avións, que haxa voos, que haxa destinos na nosa cidade. Gracias. O concelleiro ten a palabra ao grupo do BNG. Ben, desde o Bloque Nacionalista Galego recoñecemos
e agradecemos con sinceridade o esforzo de afinado que se fixo por parte do Grupo Municipal Socialista nesta moción en relación a un debate tan importante como é o futuro do aeroporto de Peinador. Digo con absoluta franqueza, cero dose de cinismo, digo que hai un afinado con algunhas cuestións que nos parecen relevantes, como é efectivamente entender que o aeroporto xoga un papel como tractor de carácter socioeconómico para alén dos seus usos directamente turísticos, de partir efectivamente da dimensión e do alcance supramunicipal do aeroporto. Peinador é moito máis que o aeroporto da cidade de Vigo, é o aeroporto do sur de Galicia e debe ser unha terminal de referencia no conxunto da Eurorrexión Galiza do Norte de Portugal, e dende logo agradecemos inmensamente o afinado e o matizado que se fai nomeadamente na proposta de acordos en relación ao asunto sobre o que o BNG mantemos unha posición diverxente ou discrepante dos postulados que até o momento sostivo o goberno municipal, como é o das subvencións. Agradecemos que cando se fala de subvencións se asuma que efectivamente é unha competencia absolutamente impropia dos concellos e o que se combine, inda que se diga por pasiva, é a que a Xunta de Galicia execute a proposta que no seu momento trasladou no Comité de Coordinación Aeroportuaria, que é que a Xunta de Galiza asuma as súas competencias e a súa responsabilidade no proceso de captación e de consolidación de voos en todas as terminais aeroportuarias do noso país e singularmente no aeroporto de Peinador. Por tanto, tal e como lle dixemos no último pleno, donde era óbice, donde era un obstáculo pro BNG poder apoiar unha moción que partía da afirmación de que o Concello de Vigo tiña que seguir a subvencionar, inda que foran un terzo, esas aerolíneas, dende logo o redactado que hoxe trae o Partido Socialista vai permitir que o BNG apoiemos este texto. Dicía que iban afinados até que o concelleiro estadista señor Aneiros patinou, non? E non vamos a hacer sangue, mas dende logo está moi fora de lugar a equiparación coa política de captación turística en destino que este Concello de Vigo tamén fai, senón xa me explicarán para que, iba a dicir unha palabra malsonante, para que motivo instalan MUPIs sobre o Nadal de Vigo en Nova York, non? Ou en Xapón, coa campaña de Visit Ruanda. Vamos facer unha breve paréntese e vamos omitir unha reflexión que eu creo que foi pouco reflexionada por parte do portavoz do Grupo Socialista nesta moción, porque non dá lugar. Para cuestionar en que se verifica ou en que se manifesta no concreto a proposta da Xunta de Galiza, non é necesario tirar de equiparacións que non resisten unha mínima análise, non? É sinxelo, a Xunta de Galiza dixo que ia facer algo e agora na práctica o que nos está dicindo é que non ten moita intención de o facer, non? Polo importe, sobre todo polo importe que se pretende mobilizar, que está moi por debaixo dos importes que os propios concellos, tanto de Vigo como de Santiago de Compostela ou como da Coruña, teñen mobilizado con carácter anual para estimular efectivamente a captación e a consolidación de voos nos aeroportos das súas respectivas cidades, como tamén polo formato, non? Porque efectivamente se desiste de outras fórmulas que sí se están a explorar e que sí se están a aplicar por parte de outras administracións, tanto locais como autonómicas, no conxunto do Estado. É claro que a Xunta de Galiza, o Partido Popular, quixo sacudirse o debate aeroportuario con un anuncio de boas intencións, pero que logo, cando vamos á letra miúda, que ademais se está paseando por aí, ¿no? en encontros ad hoc, ¿no? Con según que organizacións e sectores, pero que non se somete ao necesario consenso e acordo coas diferentes administracións e tamén non se dá conta nin del, por exemplo, no Parlamento de Galiza, pois vemos que é un plan que é unha cascabaleira, ¿no? Que é un plan oco que non ten a máis mínima intención. No entanto, BNG formulamos unha emenda de adición, de engádego, para completar os seus acordos, insistindo nalgúnas chaves que para nós son fundamentais. Primeiro, efectivamente, exixir que se materialice ese compromiso dun marco de cooperación que nos permita avanzar cara a articulación dun sistema aeroportuario galego que parta da idea de que todos os aeroportos galegos van ter voos tamén dedicados a turismo, a principiar, obviamente, por Peinador. En segundo lugar, instar a Xunta e o Goberno español a poñer en marcha un plan de dinamización do aeroporto de Peinador con medidas e con orzamento concreto, instar a Xunta de Galiza a demandar a transferencia de competencias en materia de aeroportos de interese xeral para que a política aeroportuaria de Galiza non se decida en Madrid, que como hoxe se está a decidir, e en último lugar reiterar a demanda de que a terminal aeroportuaria de Peinador, polo menos, teña un bus directo a terminal como teñen outros
os aeroportos do noso país. Esas son as propostas para mellorar a moción que o BNG está en condicións de apoiar. Ten a palabra o Grupo do Partido Popular. Buenos días a todos. AENA, que es quien tiene competencias aeroportuarias, está a favor de promocionar los aeropuertos gallegos en origen, además de promover bonificaciones del 60% a cada nueva ruta que se abra en Peinador. La Xunta, la Diputación de Pontevedra y los sectores implicados están a favor de promocionar los aeropuertos gallegos en origen y de esas bonificaciones propuestas por AENA. Todos avanzamos en la misma dirección. El único que va en sentido contrario es Abel Caballero. AENA sí, Xunta sí, Diputación sí, sectores implicados sí, Abel Caballero no. El alcalde socialista de Vigo insiste en el modelo fracasado de subvencionar aerolíneas. Parece que no le ha bastado con gastarse 10 millones de euros de los bolsillos de los vigueses en la última década para acabar consolidando 0 rutas aéreas. Ese es su triste balance. Y sorprende que el BNG apoye pagar a empresas privadas. Barcelona, Dublín, Edimburgo, Milán, Bolonia y Londres con Ryanair, Mallorca, Ibiza, Valencia, Sevilla, París y Londres con Air Nostrum. Se gastó más de 10 millones de euros en subvencionar todas estas conexiones y no se consolidó ninguna de ellas. Con 10 millones de euros, la Xunta acaba de licitar la construcción de un edificio de 50 viviendas en Navia. Si salimos a la calle a preguntarle a los vigueses a qué prefieren destinar los 10 millones de euros, yo creo que las respuestas serían muy ilustrativas. Así que harían mejor en sumar y colaborar en favor del aeropuerto de Peinador. Deberíamos remar todos en la misma dirección. Hasta AENA, Gobierno de España, está de acuerdo con esta postura. AENA, a la cual, por cierto, el PSOE vigués se cuida de no hacerle ningún reproche. Solo se lo hace a la Xunta de Galicia y a la Diputación de Pontevedra, a pesar de que las 3 administraciones tenemos el mismo planteamiento. Tampoco le reprocha a AENA que haya desviado todos los vuelos desde Santiago a Coruña, mientras la pista de Lavacolla está en reformas. ¿Por qué? Porque fue nombrado hijo predilecto de La Coruña por las inversiones en el aeropuerto de Alvedro y porque en realidad Peinador le importa bien poco a Abel Caballero. Todo este conflicto es una excusa para atacar al Partido Popular. De hecho, últimamente en sus declaraciones diarias habla más del Partido Popular que de los problemas de la ciudad. Está obsesionado con el PP de Vigo y con las elecciones, hablando continuamente de los resultados electorales que, según él, sacarán unos y otros en el año 2027. Debería preocuparse más de los problemas de los vigueses y hablar menos de las elecciones que solo le importan a él. Deben ser los nervios, porque las encuestas le siguen diciendo que pierde votos. Ya perdió 20.000 en el 2023 y no sabe cómo frenar la sangría. Como digo, le importa poco Peinador y también le importa muy poco el turista. Para este alcalde, el turista es solo una estadística, un número sobre el que presumir o sobre el que callarse en función de si le interesa o no. Porque el trato que profesan a los visitantes es indigno. No hay ninguna oficina de turismo en Vigo ni a pie de calle, ni estable. Hay que ir a la 10ª planta de este concello para obtener información. Y dejan que los peregrinos se pierdan por Vigo, ofreciendo una mala imagen de nuestra ciudad al turismo internacional, que aunque no lo mencionen, está subiendo en Vigo gracias al Camino de la Costa. A los vigueses nos gusta enseñar nuestra ciudad, guiar a los visitantes, pero el que más tenía que cuidarlos, que es el alcalde ausente en este pleno, es el peor anfitrión que hay en Vigo. Consiguió que los turistas se perdiesen buscando el camino y ha logrado que ahora también se pierdan buscando la oficina de turismo. Además, ustedes, señora Aneiros, hasta ahora no se lo he escuchado nunca, llevan semanas enfocando esto parcialmente al hablar solo de turismo y no de negocio. Hacen lo contrario que el clúster de turismo de Galicia y ni una cosa ni la otra. Desde el Partido Popular de Vigo rechazamos cualquier propuesta limitante, tanto la que quiere relegar a Peinador a una terminal de negocios como la que solo piensa en turismo y no tiene en cuenta ni a nuestras empresas ni a las empresas de la provincia. Los casos de éxito propuestos por AENA, que es la que tiene los datos, la que tiene las competencias y el análisis de mercado, analizan las rutas con demanda en las 2 direcciones para beneficiar a nuestro turismo y para facilitar las conexiones a nuestras empresas. Se lo hemos dicho en multitud de ocasiones, acudan a los expertos y confíen en el potencial de Vigo. Es triste que un alcalde piense que su ciudad solo puede captar vuelos pagando. No presenten mociones hostiles y apuesten por iniciativas de consenso. Acepten nuestra enmienda y piensen en clave de ciudad. Y termino diciéndolo alto y claro. No queremos subvencionar aerolíneas. A ver,
acepten que hay otras formas de gobernar. El PSOE tiene la suya, nosotros tenemos la nuestra, y los tiempos en los que Abel Caballero manejaba el presupuesto de la Diputación de Pontevedra acabaron en el año 2023. Él ya no es el presidente en la sombra. Y si quieren decidir cómo invierten los recursos la Diputación y la Xunta, sumen en las urnas los votos necesarios para ello. Se llama democracia. Democracia. Señora concejala. Tiene la palabra el Grupo Socialista para cerrar el debate. Ya verás. Ben, o Partido Popular perdeu de novo a ocasión de apoiar aos vigueses e tamén as empresas desta cidade. Na miña intervención falei de que somos o 20% das empresas de Galicia, falei tamén de que somos un porcentaxe significativo do Produto Interior Bruto de Galicia, falei tamén de que esta cidade é líder no sector primario, no sector secundario e no sector terciario. Por tanto, parece que ten unha xordeira demasiado voluntaria e perdeu a súa ocasión para apoiar decididamente a esta cidade. Mire, aquí non se falou nunca de subvencións. Eu non falei de subvencionar compañías aéreas. Parece que aquí a única interesada en subvencionar compañías aéreas é o Partido Popular, en subvencionar. Esa é a política do Partido Popular. Pero miren, eu lle pregunto, a vostedes lles parece que con 100.000 euros para publicidade en orixen é suficiente para captar voos nacionais e internacionais para este territorio? Lle parece vostede esa proposta axitada da Xunta de Galicia? Mendigar con 100.000 euros para que veñan a Galicia dende publicidade en orixen? Miren, esa é a falacia da Xunta de Galicia. Comprometer coa boca grande, pero coa boca pequena, romper esos acordos. Eu lle falaba de distancias que nos separan da capital do Estado, distancias que nos separan da segunda cidade en importancia económica e coa que temos relación económica, que é Barcelona, máis de 1.000 kilómetros. Distancia tamén con hubs importantes para voos internacionais como poden ser Málaga ou Palma de Mallorca. Eso é o que nos ten que mover a incentivar esos voos que nos moven con conexións aéreas nacionais e internacionais para que sí o negocio siga chegando a esta cidade, para que sí as empresas sigan viaxando e poidan pechar acordos con outras empresas de outras comunidades autónomas e tamén de outros países, porque estamos nun contexto internacional, nun contexto globalizado que parece que o Partido Popular e a Xunta de Galicia só queren centrar no Xacobeo, no Camiño de Santiago. Esa é a política da Xunta de Galicia, a política da señora Sánchez e a política da Deputación de Pontevedra. Nós defendemos un sistema aeroportuario que favoreza a mobilidade das persoas, que favoreza o tecido socioeconómico do sur de Galicia, que é o que está no aeroporto de Vigo, no que está no aeroporto de Peinador. E, por tanto, o que demandamos da Xunta de Galicia é ese apoio claro, indiscutible, con compromiso, con cifras, para que se poidan establecer accións, e non falamos nunca de subvencións, para que existan voos con destino e con orixen no aeroporto de Vigo. Esa é a proposta do Goberno de Vigo. A que agradecemos o voto a favor anunciado polo Bloque Nacionalista Galego, pero non podemos apoiar esa moción ómnibus, ou esa engádega ómnibus, porque ten cuestións que hai que pulir, digamos, non? Eso de evitando solapamentos, eso é preciso aclarar, clarexar esa cuestión, pero apoiamos esa... Gracias. Ben, antes de someter a votación esta moción, quero que conste en acta o meu rexeitamento total a que haxa xente na política que considera que as mulleres somos mandadas e que cando exercemos posicións de dirección nunha administración, como foi o meu caso na Deputación de Pontevedra, que mandan outros eles, cousa que é tan absolutamente falsa como que durante 8 anos a Deputación de Pontevedra cambiou radicalmente a forma de gobernar. Unha forma de gobernar baseada na transparencia, en que os recursos se repartían con bases transparentes, na que de ningunha forma se aprobaban subvencións, porque o Partido Popular sí que aproba subvencións cando lle convén electoralmente, non se aprobaban subvencións con informes desfavorables do secretario do Pleno e ainda moito menos cando esos informes eran desfavorables, pois se votaba ao secretario e non se permitía
que seguir exercendo as súas labores. Esa é a diferencia entre unhas e outras. Esa é a forma diferente de actuar. Nunca houbo na Deputación de Pontevedra, mentras eu fun a súa presidenta, aprobación de ningún proxecto, subvención, medida ou patrocinio que tivera un informe desfavorable do secretario. Nunca aconteceu eso. Eso ocurre agora, sendo vicepresidenta, a señora que di que a anterior presidenta era unha mandada. E todo o mundo sabe que se algo non é esta concelleira que hoxe preside este pleno é mandada de ninguén. Nunca o fun e sempre loitei contra que as mulleres foran mandadas. Isto é a forma de que uns entendemos como se xestionan as administracións e como o fan outros, cousas que seguramente deberían ser investigadas pola xustiza porque son gravísimas. Informes desfavorables que ten o goberno actual da Deputación de Pontevedra. Así que a veces é mellor estar calada para non meter tanto a pata. E agora sí, someto a votación a moción. Votos a favor da moción? Votos en contra? Abstencións? Votos en contra? Abstencións non hai. Queda aprobada por 19 votos a favor e 5 en contra. Pasamos á parte de control. Punto 9 da orde do día. Mocións. Moción do Grupo Municipal do Partido Popular diante da proliferación das narcocasas en Vigo e incremento da inseguridade cidadá. Ten a palabra o Grupo Popular. Pues traemos hoy a este pleno una moción que no responde a intereses partidistas, sino a una preocupación real y creciente en nuestras calles. La inseguridad ciudadana en Vigo derivada de la proliferación de las llamadas narcocasas. No estamos hablando de percepciones abstractas, ni estamos hablando precisamente de vecinos que viven con miedo, de familias que ven cómo su barrio se degrada, de situaciones que llevan años enquistadas sin que las administraciones con competencias en materia de seguridad actúen con la contundencia necesaria. El caso de Fontiñas de Arriba, en Cabral, es paradigmático. 2 años de denuncias vecinales, 2 años de trapicheo, de ataques violentos, de robos y de sensación de abandono, a pesar de que su caso ha aparecido en todos los medios de comunicación locales y en algunos nacionales. Y mientras tanto, las instituciones con competencias en materia de seguridad miran hacia otro lado, o peor aún, tratan de desviar la atención. Pero esto no es un caso aislado. Tenemos problemas similares en el antiguo mercado municipal de Cabral, también cerca del Colegio Sello, en Navia, en Santa Cristina, en la zona de la Florida, en el Camiño do Chouzo, en Irmandiños, en Menéndez Pelayo. La realidad es evidente. Los puntos de venta de droga y los focos de inseguridad están aumentando. Y frente a esto, ¿qué hace el Gobierno municipal? ¿Qué hace la subdelegación del Gobierno? Pues en lugar de asumir responsabilidades y actuar, se dedican a atacar al Partido Popular, a intentar desacreditar a quienes damos voz a los vecinos, a inventar polémicas para no afrontar el problema de fondo. Como sabían que volvíamos a Fontiñas, el subdelegado de Gobierno mandó ese mismo día una patrulla para que saliera en televisión y que pareciera que se hacía algo. Y se ordenó el desalojo de una narcovivienda en Navia a modo de cortina de humo. Se ordenó a las 21:30 del día anterior, cuando ya el PP de Vigo había convocado a los medios y era pública nuestra presencia. Pues si nuestra presencia ante una narcocasa sirve para desmantelar otra, estamos encantados de formar parte de la solución. Iremos a más narcocasas hasta que queden todas desmanteladas, porque no sería la primera vez que conseguimos poner fin a un punto de venta de drogas. Ahí está el ejemplo de la que estaba al lado de la Ciudad de la Justicia,
que se derribó gracias a la presión vecinal y política. Desde el PP de Vigo exigimos reiteradamente la declaración de ruina de esa vivienda y lo conseguimos. Así se erradicó el problema. Ese es un caso de éxito que se puede extender al resto de barrios, pero los vecinos necesitan que se les diga cómo actuar. En lugar de dedicarse a hacernos oposición y de ejercer política partidista desde las instituciones, el señor Losada haría mejor si se esforzase en trabajar. Si el tiempo que dedica a la estrategia política lo invirtiese mejor en seguridad en Vigo, y así podríamos tener delincuencia cero. Y el señor Caballero, que se jacta de ser el jefe de la Policía Local, haría bien en aportar efectivos y coordinarlos con la Policía Nacional. Debería pensar menos en Nueva York y atender más a Cabral, a Florida, a Colla, a Navia y a Churruca. Ya que no lo hacen, traemos esta moción para espolearles, planteando medidas concretas, realistas y necesarias. Primero, reforzar los patrullajes ante un problema creciente. Hace falta más prevención y más presencia en las calles de la Policía Local y de la Policía Nacional, coordinadas y con medios adecuados. Segundo, hay que dotar a la ciudad en su conjunto de los recursos necesarios, porque nuestros cuerpos de seguridad hacen lo que pueden y muy bien, pero no pueden hacerlo todo sin efectivos suficientes. Tercero, impulsar cambios legislativos que permitan desalojar de forma ágil las viviendas ocupadas que se puedan utilizar para delinquir. No puede ser que la ley proteja más al que delinque que al vecino que cumple. Cuarto, crear una oficina municipal de atención frente a la ocupación en todas sus formas, ya sea en narcoviviendas, con inquiocupas, con personas en situación vulnerable que desgraciadamente no encuentran otra alternativa. Una herramienta útil para agilizar trámites, para asesorar a vecinos y a propietarios y para atender situaciones sociales complejas. Una oficina, en suma, que sea transversal e implique a diferentes concejalías. Y quinto, pedimos la dimisión, por supuesto, del subdelegado del Gobierno. No es admisible que se lancen acusaciones falsas contra representantes públicos por el mero hecho de ser de otro partido. No es admisible que se utilicen bulos para tapar la inacción. Y termino ya. Hoy no votamos una moción del Partido Popular de Vigo. Hoy votamos si estamos del lado de los vecinos que sufren problemas de inseguridad o no. Muchas gracias. Muy bien. Muy bien. Ten a palabra o grupo do BNG. Miren, esta moción do Partido Popular só podemos cualificala, vou intentar facelo dende a maior serenidade, como un acto político repugnante dun Partido Popular que xa decidiu converterse en marca branca da dereita reaccionaria ultraespañolista de Vox, despois de comprarse complexos o da prioridade nacional que nin o lepenismo en Francia é capaz de defender hoxe, traen unha moción que pivota sobre falsidades e un discurso que alenta o medo e a porofobia. Atrévense a falar dunha alarmante crise de seguridade cidadá relacionando sen pudor narcocasas con ocupación. Un marco falso que o Partido Popular o único que busca é amedrentar e criminalizar persoas en risco de exclusión social. Miren, o mellor antídoto frente ao seu discurso de odio son os datos. Falemos de seguridade en Vigo. Vigo é unha das cidades máis seguras do conxunto do Estado español, destacando entre as urbes de máis de 200.000 habitantes. O pasado ano 2025 rematou cun 8,7% menos de delincuencia convencional, un 20% menos de roubos e, o que é máis grave, un 20% menos de agresións sexuais e un único e infeliz homicidio. Non hai tampouco un aumento dos delitos ligados ao tráfico de drogas. O que aumenta en Vigo é a ciberdelincuencia, esa que vai en traxes e pasea por casinos. Ao que chaman vostedes con ese nome espectacularizante de narcocasas ou narcopisos, en realidade son os tradicionais puntos de menudeo de drogas. Dillo un veciño de Vigo que se criou en pleno corazón de Balaídos, que medrou en Coia e que fai vida no Calvario. Porque os narcos, os de verdade, non están en infravivendas. Están nos iates que frecuentaba o seu líder Alberto Núñez Feixóo. Chama a atención que a súa resposta frente ao grave problema das drogas sexa sempre o mesmo. Acción policial sobre o último e máis feble elo da cadea de distribución. Nunca políticas preventivas, nunca recursos para a reintegración social, nunca actuar contra os capos de pescozo
luto branco e traxe de alta costura, os mesmos narcos que financiaban no pasado campañas electorais. E falemos de ocupación. En Vigo, con máis de 22.000 vivendas baleiras, segundo os datos oficiais do Censo de Fogares do Instituto Nacional de Estadística, as que poderíamos engadir centos de baixos en naves industriais ou empresariais baleiras, hai un total de 30 puntos do que vostedes chaman ocupación. O seu gravísimo problema atinxe o 0,13% do parque de vivenda desocupado. Miren, relacionar o uso de vivendas ou locais en uso por persoas empobrecidas ou en exclusión con narcocasas é unha indecencia impropia dos que despois, sin rubor, se pelexan polo seu sitio en procesións religiosas ou en misas. Utilizar aquí ou incorporar nesa ecuación, ademais, o que vostedes chaman inquiocupas, que non é outra cousa que as persoas que tendo que vivir de alugueiro non se poden permitir os prezos dese aluguer pola situación social, é un acto máis da súa indecencia e da súa evidente falla de caridade e de misericordia cristiana. Miren, propoñen unha oficina municipal de antiocupación, supoñemos que empurradas e empurrados polo grande éxito da liña antiocupación da Xunta de Galiza, que recibiu un total de 3 denuncias ao ano en toda Galiza, non? Lástima que os seus propios datos oficiais desmonten o seu singular relato reaccionario. Miren, a posición do Bloque Nacionalista Galego é firme e clara. A pobreza e a realidade que subxace e que se relaciona, provocada precisamente en grande medida pola pobreza, non se esconde nin se criminaliza. O que hai que facer é combatela con máis xustiza social e con máis dereitos. Con políticas sociais que garantan dereitos ao conxunto da veciñanza, a principiar polo dereito da vivenda. Porque da mesma maneira que nos abochornan algunhas declaracións cando se fala de que en Vigo hai xente que vive na rúa porque quere. Eu gostaría de ver os integrantes do Grupo Municipal do Partido Popular pasar unha soa noite nalgún dos choupanos ou dos narcopisos dos que falan. A ver se é un ambiente absolutamente atractivo e, dende logo, confortável para ninguén. Por iso, esta moción vai recibir un rotundo non do BNG. Un non a unha moción do Partido Popular que, sinceramente, o único que busca é enlamar o debate desde unha evidente insensibilidade social, desde unha permanente vontade de empurrar o odio, alimentar o medo e impoñer a lei do funil. Esa lei que aplica puño de ferro contra os máis febles e luva de seda cos poderosos delincuentes. Esa lei do funil que castiga os robaperas, pero que mantén os delincuentes de verdade fora de prisión. Esa visión social que cree que os problemas da sociedade se corrixen con policía e non con xustiza. Gracias, señor concelleiro. Ten a palabra o Grupo Socialista. Antes de entrar no fondo desta moción, hai unha cuestión previa que é ineludible. O Partido Popular de Vigo debe de pedir perdón. Debe pedir perdón por unha actuación absolutamente irresponsable o pasado mes de novembro en Cabral, que rebentou unha operación policial en marcha, por certo, con supervisión xudicial, porque así é como traballan as forzas e corpos de seguridade do Estado. E debe de pedilo porque cando ían facer o seu show mediático no barrio das Fontiñas, a Policía Nacional estaba nese mesmo momento desarticulando un piso de menudeo, o 7º, por certo, no que vai deste ano. Menos mal que estaban vostedes dispersos, entretidos no show mediático, porque senón tamén terían reventado esta operación. E aquí hai unha interpretación posible única, e é que cando as forzas e corpos de seguridade do Estado están a desenvolver actuacións operativas, existe un principio básico recollido no funcionamento ordinario das institucións. Discreción, respeto aos operativos e responsabilidade institucional da que vostedes, desde logo, carecen absolutamente. Pero non fai falta máis que ver as bochornosas sesións do xuízo da Kitchen para saber para que utilizan vostedes as forzas e corpos de seguridade do Estado cando gobernan. Para romper a martillazos ordenadores, roubar probas que incriminan ao Partido Popular na súa financiación irregular. Miren, señores do PP, calquera actuación pública que interfira nese marco vulnera ese principio, pero claro, iso a vostedes lles pilla ben lonxe. Pero máis grave non só foi o ocurrido, é que non rectifican e perseveran no erro e traen aquí unha moción noxenta e indecente que lles achega ao partido de cabeceira que teñen vostedes
vostedes con Vox, a esa prioridade patriótica que se dedica a sembrar o medo, a alarma social, a estigmatizar aos vulnerables, se dedican vostedes única e exclusivamente a eso. Mire, vostedes non están cuestionando este goberno, non están cuestionando o subdelegado do goberno, están cuestionando a Comisaría de Vigo e aos magníficos profesionais que traballan en ela, están cuestionando a UDICO e están cuestionando a Brigada de Seguridade Cidadá desta cidade. Profesionais que actúan baixo a estricta dirección dun xuíz e conforme a legalidade vixente. E fronte a iso que fan vostedes? Espallar bulos e fake news e dar datos falsos, como se dedican, bueno, e traen vostedes esa magnífica diputada de Ourense que vai polos platós escupindo mentiras. A criminalidade convencional descendeu en Vigo, non se incrementou nun 34% como vostedes afirman, descendeu 8 puntos porcentuais. Pasamos de 8.677 casos penais a escasamente 8.000, porque vostedes manosean os datos, vostedes remexen datos porque non lle gusta o que lle sale e nin así son capaces de ter credibilidade. Mentres vostedes construen relato diante da súa ausencia de proxecto político para esta cidade, os demais actuamos responsablemente conforme a dereito. Intervencións policiais baixo estricto control xudicial. Insisto, claro, con isto da policía patriótica do PP, eu entendo que isto de o seguimento xudicial a vostedes lle sona rarísimo. Os narcopisos que vostedes lle chaman que non son narcopisos, senón que é donde se trapichea de toda a vida, tamén existen nas cidades donde vostedes gobernan, porque vayan vostedes a Ferrol ou vayan vostedes a Madrid a ver que atopan ali, non? Non teñen vostedes proxecto político para esta cidade. Entón, se tiñen que dedicar a estes shows mediáticos que, de verdade, non sei quen aconsellaría que viñera usted hoxe a este pleno con esta moción absolutamente noxenta, na forma e no fondo, noxenta. E, mire, vou dicir unha cousa, señora Sánchez, para aprender algo de narcos, o mellor podería tirar do seu asesor de cabeceira o señor Feijóo, que seguro que algo lle enseña polo camiño. Moitas gracias. Para pechar o debate ten a palabra o Grupo Popular. Bueno, pues compruebo que el BNG ha sacado a relucir su habitual y oportunista demagogia. O no ha entendido nada o no ha querido entenderlo, porque claro que el acceso a la vivienda es un problema y por eso este Partido Popular de Vigo propuso movilizar 60 millones de euros de las arcas municipales para facilitar el acceso a la vivienda. Y por eso la Xunta de Galicia está construyendo cientos de viviendas en Navia y está trabajando en el ofimático y ha aprobado importantes ayudas para el alquiler. Estas son las políticas del Partido Popular. Pero también la ocupación es un problema y también hay que abordarlo, aunque ustedes quieran minimizarlo. Sin ir más lejos, miren lo que sucedió la madrugada del pasado sábado en la calle Cesario González. En nuestra propuesta contemplamos claramente todas las situaciones, incluidas las de personas sin techo. Lo dije en mi primera intervención y lo repito ahora. Aquí nadie criminaliza la pobreza. Distinguimos entre personas sin recursos que necesitan un techo y deben ser atendidas por las administraciones públicas y entre delincuentes que atacan a vecinos que solo quieren vivir en paz. Negar la realidad no la hace desaparecer, porque los vecinos de Cabral, de Florida, de Colla o de Churruca no viven en una ficción, viven situaciones reales de inseguridad que PSOE y BNG están infravalorando. Porque después de escuchar sus intervenciones queda claro que aún algunos siguen más interesados y preocupados en atacar al Partido Popular que en resolver el problema. Señora Aguiar, no le vamos a hablar ni del Tito Ver, ni de Ábalos, ni de nada de eso. Será porque la seguridad a ustedes no les da titulares, ni les da fotos, ni se puede inaugurar. Respecto a la polémica con el subdelegado, con el señor Losada, lo reiteramos. Se acusó al Partido Popular de algo muy grave y cuando se pidió una explicación oficial y por escrito al señor Marlaska, al Gobierno de España, sobre si había una operación policial en curso en el barrio de Fontiñas, en Cabral, no pudieron aportar pruebas. ¿Por qué? Porque era absolutamente falso. Y en lugar de rectificar, ustedes insisten. Miren, los vecinos no quieren debates estériles, quieren ver más policías en las calles, que se les dote de más medios, quieren que se actúe contra las viviendas utilizadas para delinquir, quieren soluciones. Votar en contra de reforzar la seguridad es difícil de explicar fuera de este pleno. Y voy a terminar animando a la señora Aguiar
al subdelegado del Gobierno y al BNG que hagan una cosa, cojan sus estadísticas, las que acaban de decir, vayan con ellas a Cabral y cuéntensela a los vecinos, a ver qué sucede, a ver qué les responden. Desde luego, no es la realidad que ellos viven. Con datos no se desmantelan narcocasas ni se les da más tranquilidad a esos vecinos. Muchas gracias. Muy bien. É de unha gravedade tal o que temos escoitado por parte do Grupo Popular que é imposible non intervir, non? Porque cando un grupo como o Grupo Popular que goberna en Galicia, que ten gobernado no Estado, incluso aquí fai moitos anos, na cidade de Vigo, rexeita e abandona a posición de que nunha democracia hai que facer as cousas atendendo ao Estado do Dereito e que realmente estamos nunha situación aínda máis grave da que eu vivo cada martes e mércores no Senado, convertido nun espacio tóxico onde o insulto, a descalificación, a sinrazón, a barbaridade, a falta de proposta para dar valga a redundancia, respostas, demandas da cidadanía tamén chega aquí, ao mundo local. E nos atopamos con unha moción na que se chega a decir verbalmente, vai quedar grabado, que claro que as estadísticas e os datos non. Pois oiga, non sei eu que hai máis racional que tomar decisións atendendo as estadísticas. As estadísticas son as que permiten ter conciencia da relevancia das cousas. Pero claro, se xa nos metemos nesa irracionalidade total de rexeitar as estadísticas, os datos, non, o importante é que a diputada Ana Belén Vázquez veña a facer o espectáculo habitual que fai non solamente no Congreso dos Diputados, sino en programas onde tantas veces teñen que facerla consciente dos bulos e mentiras que di. Eso sí, a chirío limpio, sempre, non? Ese é o modo de facer política que considera o Partido Popular, que construe unha sociedade de convivencia, de verdade. Ese é o modelo. Detrás de isto coincido totalmente en que hai unha total aporofobia, total e absoluta. O rexeitamento a xente pobre, a que non ten nada, a que lle culpamos de todo. E cando os datos dunha cidade que é tan segura como esta, se queren trastabillar para xenerar inseguridade, é unha irresponsabilidade de tal calado que non pode unha estar calada. É unha falsidade. Todo o que aparece nesta moción, unha auténtica falsedade. Pero claro, porque a xente ten moita máis memoria do que o Partido Popular cree. Que veña o Partido Popular a falar de narcopisos, de narcos. O Partido Popular, que non soamente é Feijóo intimísimo amigo de un narco que non soamente era un yate, era viaxes por toda Europa. Un narco, coñecido e recoñecido, ese narco, non soamente era eso, eran os alcaldes, narcotraficantes do Partido Popular, ou alguén olvidou Ribadumia, ou Cambados, ou o Grove, ou a relación tan directa que había cos gobernos do Partido Popular que reuníanse en Portugal cos narcos. Home, vamos a ter que volver a ler Fariña, onde queda tan claro que pasou aquí. Polo tanto, esta moción é unha moción inhumana, chea de mentiras, de falsedades, de crear unha sensación de inseguridade onde hai seguridade e de intentar cuestionar o procedemento xudicial e policial que está claramente establecido. E, por certo, nunca houbo tanta policía local en Vigo como agora, sempre
todo é posible solicitar máis, pero nunca houbo tanta policía local. E tampouco, nunca houbo tanto traballo habitual, cotidiano e diario coa Policía Nacional e a Guardia Civil. Así que, de verdade, que eu creo que temos que pensar un pouco o que facemos. Non vale todo. A discrepancia democrática, posicións diferentes, pero este tipo de mocións son absolutamente vergonzosas. Avergonzan a esta cidade. Totalmente e absolutamente. Así que eu lles pido que reflexionen e que midan o que fan e o que dicen, porque están vostedes poñendo en perigo o procedimento do Estado de Dereito, porque eu xa comenzo a creer que ustedes non creen na democracia, sinceramente. Empezo a pensalo así de claro. O vivo, xa digo, cada martes e cada mércores en espacios tóxicos que vostedes, xunto a vos, xestionan. E isto non se pode consentir e hai que falar alto e claro para poñerlle freno a estes desmanes políticos, que é o que hoxe estivemos vivindo aquí con esta moción. E a someto a votación. Votos a favor da moción. Votos en contra. Queda rexeitada por 19 votos en contra e 5 a favor. Pasamos á parte de resolucións. Dar conta de resolucións da alcaldía ditadas entre o 19 de marzo do 26 e o 20 de abril do 26. Algúnha observación? Queda dada conta. No punto 11 da orden do día, dar conta de resolucións asinadas por concelleiros, concelleiras, delegados, delegadas, ditadas tamén entre o 19 de marzo e o 20 de abril do 26. Algúnha observación? Queda dada conta. Pasamos ao punto 12 da orden do día, formulación de rogos. Ben, desde o Grupo Municipal do BNG realizamos o seguinte rogo: que se manteñan abertas e con horario amplo todas as instalacións deportivas da cidade para uso e desfrute da veciñanza, incluídos os gimnasios municipais que xa sofren feches recorrentes por falta de persoal, desistindo así da decisión do Goberno municipal de fechar o complexo deportivo das Travesas até o 7 de xuño para ser usado como campamento militar para acoller o desfile das Forzas Armadas, desaloxando a clubes deportivos e persoas usuarias que o empregan habitualmente. Rogamos que este Gobierno municipal estudie las reclamaciones presentadas por agentes de la Policía Local denunciando desajustes en sus nóminas en los últimos 4 años correspondientes a las actualizaciones salariales aprobadas por la Administración Central y reclamando su abono. Pasamos ao punto 13º, formulación de preguntas. Ben, como pregunta, cales foron as medidas que tomou o Goberno municipal antes e despois do desaloxo das persoas que sobrevivían na nave da rúa Jacinto Benavente, en concreto, cando e como foron informadas do desaloxo, que alternativas habitacionais se lles ofreceron e cantas destas persoas están hoxe residindo en vivendas dignas? Lle contestaremos a pregunta. ¿Cuándo tiene previsto recuperar este Gobierno local una oficina municipal de información turística a pie de calle después de que hayan pasado ya 6 meses desde el cierre del punto de Lope de Neira y todavía no hayan sido capaces de encontrar otro espacio donde atender a los que nos visitan como se merecen sin hacerles subir hasta la 10ª planta del concello en busca de información? Lle contestaremos por escrito. Algunha non hai máis. Creo recordar que o pleno, o pecha quen o preside, e que algúns comentarios sobran. Eu lles pediría que foiran a pedir máis información a outras administracións que, repito, cometen ilegalidades. Non habendo máis asuntos que tratar, levántase a sesión.